vamos a recordar un pouco que é o que pasou a última vez, pero moi brevemente, porque para eso xa están os vídeos. Estades no soto, habíades retido a Galadriel, este semielfo que está aí no chan, despois de sacarlle un pouco de información, falouvos dun tal... Que nome era o que estaba aí? Quen era a persoa, o líder destos furruxeiros bandidos? Alguén non sabe? Non lembrades, non lembrades. Ah, pois... Ao mellor non o dixo. Eso non o tiño apuntado, pero vou non dicir por esas moscas. E que o dixo, porque yo preguntín a... Sambalet, efectivamente. Dixvos que se habían escondido detrás dunha porta oculta que vos sinalou que está por aquí. Diante vosa, vou vos a recordar, tedes 10 cofres. Diante de cada camastro tedes un arcón, vale? É importante comentalo, por que? Porque ou ben podedes decidir non abrilos ou abrilos, vale? O que sí, esta persoa, Galadriel, había vos dito que abaixo á dereita, ao leste, La muerte. había unha porta Había que efectivamente que estaba pechada completamente, porque tras esa porta había algo que ningún dos seus compañeiros se atrevería a acceder e abrir. E logo encima de ese habitáculo, aquí, á vosa dereita xustamente, estaban os aposentos do líder do grupo. Bien. Vexo que estades todos aí, agora sí que sí. Podedes movervos. Que facedes? A ver. Depende, que quer facer o equipo este? Pois me diredes. Estades aí, en escena. Movimento, tedes o calor, esa pota co cocido o caldo este ferruxente que habían feito. Non lle tiramos, foi en riba o mongo. Tiráchedes parte del por enriba. Eldes logo meteste un bofetón e tumbáchedelo aí. Ok. Non me acordo ahora que lle meter o bofetón, non sei se foras ti justamente ou Non me acordo. non apuntei, pero o que si o do bofetón, que lle pegachedes unha hostia. Vale, a ver. Estamos todos. Creo que falta... Levanten a man. Eu levanto, pero non ma ves. Tamén non sei como levantar. Quique, Ajá. vouche dicir unha cousa que vai en contra das túas normas. Sí. É que ese home non pode ser un half-elf, porque ahora xa non existen as mezclas de raza. Ala. Sí que existen, O racismo sempre, Hanna. Sí, efectivamente. Este é o setting antigo. Realmente non debería de ser un medio elfo, porque o dormimos o outro día. Pero vamos, por sabor... Ten vamos moito a máis decir de que humano que de elfo. Claro, ese é o rollo. Vamos a decir que ten aí un pouco de resquicio, pero non me evadiu o sono ese feitizo que ya habías botado, non? O que sí, os baúles, estes arcóns que tendes en diante de cada camastro, vense un pouco polvorentos, de probablemente do uso. Aquí a xente estuvo durante moito tempo, por lo menos acades esa conclusión, están pechados. Ou tedes que abrirlos con forza ou cunhas habilidades que vos a pícaro que estaba arriba co silbato non está aquí, o que quero dicir. Ainda que vayades arriba non o oídes a Escapou, sí. Rogan, tes unha palanca. É unha boa pregunta. Se a tes dache ventaxe pa tirar, É moi boa a palanqueta. Que eu juraría que sí que teño unha palanca, me teño unha pala, teño todo o que ven sendo Ten que ser especificamente unha palanqueta. Como se chama palanqueta en inglés, tío? Díxeme mirar se tes, porque o Crowbar, tela na a mellor. mochila... Sí, Crowbar. Crowbar. Sí, pero o tela na mochila non a tes. Non a tes. No, sí que tes, non na me ten. mochila, abaixo de todo. Tela en loot. Crowbar. Eu aí que só teño unha pala. Eu acordábame desa Crover. En backpack, vale, sí, tes Eso razón. Recordade, lembrade que se ides a vosa mochila, bueno, no inventario que tedes, á dereita do peso tedes, pois seguramente distintas iconas, non? Que falen do que levades no lombo ou calquer outro recipiente que teñades, vale? Porque vexo que Rowan, por exemplo, ten unha cunca de algo. Non me acordo agora para que carallo era. Na miña mochila pon que teño unha manta.
Claro. Son un Ah, moito ti dis, pobre, fixo dis moi o Iron Pot este. o Iron Pot. Pa que tes o Tamén Iron ten Pot? unha Ti capa. sabrás. Ao mellor para cociñar Para coller o estofado que hai cocido, tío. Pois... Tamén teño un Iron Pot, Pois pero está no... es que tiñas Pero o está Iron no... Pot. Pero o meu está no carro. Pois o que digo, con todo o que tiñades o Iron Pot, usaidelo para algo. E despois se pode levar ime cocido. A pregunta é, usas o Crower? E si, vou utilizar o... Vale, pide chivo a tirar, que me parece sempre moi... Eu axúdolle, explicándolle Claro, como non sei que tipo aplicar de... a forza a palanqueta para facilmente abrir. Ventaxes xa ten, Blacalaos. É dicir, ti ves que Rowan neste caso xa ten unha... Bueno, xa ten ventaxe, que carallo. Era atletismo. Vale. No chat vaiche aparecer o dado e se lle das ao iconiño verde vaiche tirar con vantaxe. Por lo tanto, dalle porque tes o Crower. Mal, porque senón... Moi boa. Efectivamente. Pa! Daslle un bo ostión, vou a mover o cofre para que o podades ver. De feito, vouche mover porque o cofre estaba aí. E se lle das clic dereito dúas veces has de ver o que ten no seu interior. Confúndome. Dereito ou esquerdo? Esquerdo. Esquerdo. Está valeiro. Como que está valeiro? Vaya. Non me jodas, vende o valeiro. A ver. No, valeiro non está, pero é o que vou dicir eu. Vale. Retiro o que dix. Retiro o que dix. Está valeiro. Oi? E a música está sonando, verdad? Sí. Está Vale, valeiro. pódelo coller, todo. Lévalo para ti. Unha cousa. Cala a puta boca. Faz o chisme de... A ver, colleste las cosas. Faz o chisme de collelas en... No, voto llamar. A ver, diante de todo o mundo descaradamente, voto llamar e collo Jardo. Vale, pois levo todo, é dicir, creo que podes literalmente arrambar para ti esos cartos, Xa está. Xo fixo. Sí, pois eu sigo vendo aí. Buenos dineros. Hostia. Pois eu sigo vendo que no vou hai cartos. No, De non verdad. queda nada, pone. Vale. Está ben. Porque son unidades, tes, por exemplo, por Que sí que 5 podo coller. Ve, sí que podes coller, que estades baixando ahora. Hai pa todos, Claro, a mellor é porque está en modo repartición. Sí, Pode ser. o mellor é por eso, Ao mellor é que sí, ao mellor é que estades repartindo para vos. Non creo que haya moito problema. Pues repartan. Vale, perfecto. Vouche facer a pregunta. Podemos facer isto 10 veces ou podemos facer unha tirada e abrir todos os cofres? Sí. Unha tirada e abrimos todos os cofres. A mí me pero- parece máis adecuado. Tira outra vez, Rowan. Vales a gastar aquí ao mellor máis de media hora abrindo cofres. Pero... Que? Non, Dixéchesme... Non tardamos media hora. Non tirades. A ver. Primeiro que tira, a ver se fallo. Porque se falla... Con vantaxe, pregunto. Sí, pero dame un segundo que che fago tirar. Dame un momentiño, o mesmo de antes. Estou experiendo, un milón. Vamos a ver. O baúl non quero que faga. Abrir cada cofre son 6 segundos, hijo de puta. 6 segundos. Me cago Habrá na puta, cadáver. pero ti vas Un a echar, turno pipa. cada... A ver, poña mínimo... O sea, Que tire, decido. Ese 2. Perfecto. Vamos a decir que en total botas 5 minutos seguindo o noso queridísimo amigo Martín. que que non... son moitos, Vamos cantos- ao cantos despacho, boules se son? fai falta. Vamos ao despacho, tío. Veña, home, cada boquilla. Vale, Somos joderío. vou a amosar o que hai en cada cofre. E me ides a dicir se o ides ben. A ver. Idelle dando, Sí. Estos son máis cartos, macho. Aquí Hostia. facturan, tío. Básicamente, o que vades a topar aquí son os Pero- aforros que tiñan cada un dos desgraciados que estaban aquí a vivir. Que coincidentemente son a mesma cantidad. Da igual Buenos cales dineros. abríramos, sería o mismo para todos. Vale, bien. Vale, pues he de mirar o dos cofres, porque en principio sí que vos los reparten para cada un. Porque ves que, por exemplo, el Lara levou un 3, outro levou un 3, outro levou un 3, e así sucesivamente. O sea que arrasade con todos os cofres, luteada aí duramente. A ver, eu só vos digo, pero ali ao lado da cociña hai 2 xamóns colgados. Non digo nada máis. Pódense coller ou non, se tedes fame. Porque a pregunta é, ides facer un descanso curto? Eu vexo vos ben. Eu tamén me vexo ben. Eu vexo vos genial, de feito. A este cofre non lle chego.
os problemas. Pero estos solo son cartos, tío, non sei hasta que punto. A este de aquí, non lle chego. Me compensa encherme os petos, tío, con esto. Joder. É como que nin lle chegas. Anda, pali. Coño, estou ao seu lado, Kiki. Este de aquí. Ah, vale, ponte de momento para arriba. Ora. Aí estás, movincho. Este tamén. Este aquí. Este aquí. Hai veces que simplemente teño que volver a abrirlo, espero un pouco, listo. Tedes aí un collón de copos, basicamente. Cartos do triplé. Non será outra cousa, pero as cercanías de Salmar se abondan os cartos que flipas. Se sexa da vía legal ou da vía non legal. Vale. Mentres estades abrindo os cofres, repartindo os cartos, movendo un pouco as bolsas e enchéndovos de ouro, que ides a facer? Tedes distintas opcións. Hai unhas escaleiras que levan unha trampilla que está atorada á parte de arriba. 2, está o oco abaixo á esquerda que vos dixo ese malandrín. E logo á dereita tedes 2 portas. Unha que está bloqueada e ides a ter que destapiar, e outra que non o sabedes, porque non a vedes. A ver, ao chisme dos non muertos non, supoño. A menos que Que dixo que era a diferente. señora Lara se vexa increíble fuerte como para reventalos. Non che sei. É unha boa resposta. Pode ser que sí ou pode ser. Depende de cantos haya. Si son 80 ao mellor non. Claro, vos Cal é o lembrade- máximo número? Vos lembrados que vos dixeran as vellas, os señores, ese tal Irwin comerciante que estaba por aí. Hostia, baixou ao soto e de repente viu cantos esqueletos eran 27,8.000 brazos. Ao mellor... Nos había dicho 5, pero sí. Ah. Uso de staples de facer o que queirades, amigos. Ahora que tedes los cartos na man, que ides facer? Non ides a quedar aí todo o día, o tempo pasa. Bueno, sempre podemos ir primeiro mirar a parte de arriba da casa e volver de abaixo. É certo. Totalmente certo. Eu tendo en conta que dixo que os aposentos son aquí, o sea, bueno, que a habitación do... Abrir. Bueno, tamén dixo que había xente que estaba por fora buscándonos. de San Valet, non sei como se pronuncia, San Valet. Ah, así. que era esta de aquí, dixo. Mal entendín eu. Sí. Esta de aquí. Señalo cho para que vexes. É a outra dos zombies. Claro, Esta é a da outra morte, está non? Donde pechada estás? porque hai tablóns e hai unha advertencia clara que di perigo de morte. Esta Vale, es la Está de la mal muerte, ¿no? escrito, vale, pero podedelo ver e entendedelo porque está en común. O sea, si lle dou a porta non pasa nada, ¿no? No, dai, se medo, se medo. Vale. Ah, fai ruidito de porta pechada. Ah, Mima! Inmersión. Ben, vou vos describir xa que abriche de la porta. A diferencia da sala común, esta pequena habitación ten mobles cómodos e parece estar ben coidada. Hai un arcón de madeira aos pés dunha cama de aspecto mullido situada na esquina noroeste. Tamén se observa unha pequena mesa de madeira xunto á parede leste, cunha cadeira tapizada en coiro ao seu carón. Sobre a mesa, un candelabro de latón de 3 brazos con 3 velas proporcionan á estancia unha luz pequeniña. As velas aínda teñen moito para consumirse, aínda que non son novas. Debaixo da mesa atópase unha pequena caixa de madeira e unha lanterna apagada cun obturador móvil sobre a lente. Por riba da mesa hai un estante onde descansan 3 libros e na esquina nordeste un armario de madeira pechado. Que fan? estou dentro. Pois creo que podes darlle clic esquerdo ás cousas e lootear todo o que vexes. Vamos, ya portas. Libro A sensual doncela dracónica. Vale. Eu non vexo nada. As vontades da luz. Non vexo nada. Non vexo nada. Maldizado. Claro, porque nós somos humanos. Aquí hai 12 lámparas, si queredes. Perdoade, porque non puxen a luz. Aí o tedes.
No, Hai 11 lámparas. Mima, cantas lámparas? 12 velas. Mima, pero a compañeira de Lara me cago na puta, arrasaste con todo o que había na puta mesa, neno. Teño 3 libros. Arreos. Dixen os nomes en alto. Ninguén che fixo caso, ou cortouse os outros dous. Eu só le che escutei No, unha fixeño, da- pero sí, que llevo a dicir? No, agarra os libros e letrada. Balaclava. Aquí Almanaque un naval papel. e as vontades da luz. A mí Aquí interesa un ler papel isto con das algún vontades tipo da luz. de. Non é luz, Hai un papel é con algún tipo youth. de código. Youth. Youth. De Oh, feito, no. se dice Vou no youth. coller. Compañeiros, tirad a mi historia Dígame. todos os que coitarades o nome de youth. Mima, a historia. Xa me o dado. Non o sei. Nin puta idea, eu non son destes Sí que- lares, man. Creo que tirei 800 dados. Tiraches 800 dados. O que conta é o 14. Si, o primeiro. Me cago na puta, Rowan. Arre, carallo. Non é o meu traballo. Arre, hostia. E ti, Broca, De feito, non saquei- coitaches? Saquei 2 14, increíble. Eu non, eu estou co hincho este. Co hincho este. Moi ben, moi ben, moi ben. Vale, e Lara, a ti sonache de que youth debe de pertencer a un reino, ou sonache que era un gobernante dictatorial a cerca dos reinos do norte. Non acabas de lembrar ahora mesmo o que era o que te chamaba a atención. Mima! Vale, chavales, O este é o que papel. pon no papel. Vedelo no chat. Sí, sí. Por eso lle clic. Moi ben feito. Algún quere o libro da sensual oncena dracónica? Eu. Vale. Quen é ese eu? Martín. Eu. E tu Coño. vou poñer que os nomes... Como se facía traba? Abaixo de toda a Solicitud de esquerda, comercio. Solicitud de comercio. Vale. Vale. Placalabos. Ahora se poñedes tamén o cursor en riba dos vosos compañeiros e debería desplegarvos o nome por debaixo. Vale, estou non poñendo mentras falamos. Hovered by anyone. Wow, isto. É a vida igual. E teño outro libro que é Almanaque Naval. Se alguén o quer ler. Vale. Leo en alto. hostia. A ti, verdad. Estuveste falco. Brocan, deixa a min quedar con este. Que clase de Desgraciado, falta de ponte a ortografía é esa? Cala a boca, Martín. Cala a boca. Que che Que falta de- que é isto? Mi madre. Cala a boca. Subesu faldón. Subesu. Subeso? É jerga, home, é jerga dracónica. É galego antigo. Sí. Como hago para- Ah, é o nombre, joder. Pensaba que era que estaba dicindo que se sube o faldón. Joder, é referencia, mano. Nadie pilla a referencia, hostia. Si, joder, pero non estaba eu pensando neso. Bien. Pensaba que aí puñía grante o coito, nun colto. Bueno, que estaría mellor. O peor é que eu creo que leín o mismo, así que non sei. Grande o coito. Moi bo nome, Grande o coito. Vale. Que facedes? Estades ahora reunidos aí. Vale, hai que ir á porta esta de... Segredo. Espera, Brocan non luteou. Luteo. O que hai que palutear? Todos os cofres. Eu Non dixeno estuvo dúas veces. atento á partida, sabes? A xogar aos gachas, Está xojando os gachas, está facendo os diarios. Mima. Ahora sí. Dios santo, que mal gusto, tío, o libro este. Vale. Lara, daste conta de que Ujú. entre cando abres o das vontades de Youth hai un folio que cae e nese hai unha serie de palabras, letras, mellor dito, que logo están escritas como uns fonemas, non? Por exemplo, a D. Ruptak, a L. Gazat, a L outra vez Urtak. Algo raro. Ujú. Algún de vos coñece cantos idiomas temos aquí a nosa disposición? Creo que non puxemos idiomas. Teño 3, máis o No. común. No, que va. Por exemplo,
Bro, que Non sei ni onde van. non ten linguas aí postas. Non sei, é que non onde van. Mira, dade ya a ficha donde tedes Dios as santo. tiradas, dade ya a editar, arriba de toda a esquerda. Sí. Vale, e unha vez dedes a editar, debaixo das competencias con armas, tedes languajes. Vale. E dades ao engranaxe para configurar e poñedevos como mínimo común. Se mal non recordo, creo que... Depende do background tamén que teñades. Como soldado, Sí. ao mellor só tedes dous idiomas. Como farmeiro, como farmer. Granxeiro, Como farmeiro. que son... Sí, bueno, é traducción culera. Farmeiro. É verdade. Creo que só tedes dous idiomas con eso. Se era Wayfinder... A ver, algún que sea Wayfinder. Artisan. Non sei se o Artisan daba algúns cuantos, José, deixame mirar. Podes dar, joder. No, non me xo cubres demais idiomas. A ti polo menos José non. Middle Plate... No. Pois poñedes Pero dos podo- idiomas. Logo se hai que calibrar, pois xa facemos o pago despois da partida, non hai problema. Escolle de un que vos veña, non? Estilo, por O exemplo, común e logo unha José maiores. como un enano. El Lara o mellor celestial e humano. Ou común. Ou Elvish. Ou o que sea el Lara. Dios mío. DJ, a nai que pariu que escribiu este libro, para matar a alguén. É para Nos matar a escribimos gente. Claro, claro. A ver, Oh, vos tocades a habitación dun man, vedes que ten 3 libros. O almanaque, algo referente ao estado de youth, vale? Que se vos poñedes a ler, digo, as cousiñas. E o terceiro é este libro de pornografía. Lixeira, vamos a decirlo así. Si, unha guarrada, así. Non son máis que unha pobre doncela dracónica. Ai, a puta merda, pois. É que fixo moita gracia. Pero é que está así. Eu non o puxen. Foi o libro. O libro. En serio? Sí. Sí, pero non. Este está tal cual así, pero traducéchelo ao galego. No, para nada. Di que hai un libro de poesía pornográfico. Venme a liberdade de puñer un. Ben feito. Eu aplaudo esa acción. Non, está moi ben, pero non sei, gustaríame darlle unha paliza a este señor realmente. A Bueno, mellor frase é... pon o nombre do autor. No. No, mala suerte. Pois tendremos que buscar máis libros deste autor Hai que buscar e máis. despois buscalo e pegamos. Se temos unha misión. É que estas cousas son complicadas de ler, tío, non entendo nada. Complicadas de ler. Por os deuses que barra de pan. Ai, Dios, que mal. E non é horrible, trauma. Pero Polos como deuses, non vai caber no meu forno. Este pan aínda non está listo para enfornar, querida. Primeiro debe levedar a masa. Que acaso Joder, tío. literalmente isto non conta como 98% dos libros de fantasía que venden agora. No. No, porque ore, é máis agarroulle a directo. pinga ao Minotauro e No, no. empezou. Oh, no. Non é Wattpad, tranquilo. Non é Wattpad. Polo tanto, Veña, a ver. que facedes? Tedes distintas opcións. Podedes incluso coller e pirarvos, se queredes. No. Dous de gol tirados no chan. Boa pregunta, a que nos deixou. Sí, Vaites. Que é o coller? eu penso que habería que subir, Como subir? No, hai que seguir, ó. Subir, claro. O sea, seguir por Queredes la revisar trampilla. os pisos superiores? A ver, podemos, pero non creo que O haya papel nada. este tampouco me ten sentido, non sei que é. A porta secreta donde nos dijo hai algo. Ou é O sea, literalmente Pero unha tamén pared. uno 300, Vale, é dicir, los 202. seguindo as indicacións deste man, vas a ver que efectivamente hai como unha pequena placa de presión nun lateral, Pues- vale, donde ao presionar permíteche mover esa parede. Falo. No, primeiro aquí eu non entro en sitios ajenos. Vale. Que entre o meu guarda. Vale, a ver, si, temos un código. Non sabemos para que é ese código.
Porque non creo que sean ecuacións. No, olvídate. Por eso. Este é o meme máis simple de meme de eu dándolle aos meus amigos o puzzle de rapaces. O sea, non te flipes. Se xa por eso. E non puñiría algo de historia que fora unha fumada. Eu polo menos. ¿No? Vale. Pois, a ver, podemos ir arriba se queredes explorar. Tedes que decidir, amigos, pois o tempo xoga na vosa contra. E cada momento que estedes en facer nada, eu non digo nada, pero vou dando ao reloxo 10 minutos. Bueno, Non, a ver, é para meter presión, Martín. Son técnicas. vale, porque, joder. A ver, que opcións temos? Subir ou pasar esa porta? Subir ou ir para diante? Ou ir para baixo? Para A baixo, ver... tío. No, pola porta que dixo... Pon zombies cando escapemos, se tal. Abrimos, vemos se hai moito corremos. Vale, é a porta esta que temos para ir para diante se lle botamos unha ollada que hai detrás, solo. Vale, pero que abra aquí o man que aguante. Como que o man que aguante. Normalmente isto abriría o noso amigo Sliberio. o pícaro, pero dame a min que o mataron. Por eso non silvou a tempo. Como que o Não mataron? dejas morder en Yukui. Non Oficiar e silvou. outra cousa peor. Ai, Dios. Ou nos abandonou, calquera das cousas. Eu non me fío dese. Non, creo que se atrevera. Tiña unhas pintas moi malas. Entonces, ou Arrisco de abre... soar racista ou quizás desagradable. Toda a xente desta aldea ten unhas pintas extrañas. Sí, vou mentir. Vale, entonces, ou Rowan ou Brocan. Un de vos debería abrir a porta. Vale, eu presento o voluntario máis que nada porque, bueno, É unha en palanca. caso de que hai algo detrás, pois tanqueo, non pasa nada. Veña. Móvete. Es libre para moverte. Donde está exactamente? Aquí. Acabo de abrir a porta para máis gracia. Vale, Ben. que hai aí? Unha Vou describir natural. vagamente o que De vexo, feito, dirías que isto antiguamente era pedra. Foi traballada para que houbera unhas lixeiras escaleiras na mesma pedra. E hai antorchas que che permiten ver. Escoitas o vento. Non moito máis. Olles, blacalados. Escoito o aire pasar. Eu penso que este vai a unha gruta. Vou tirar unha percepción. Sí, claro. Hostia, sí que é unha gruta, tío. Que facemos con pau este que está aquí? Deixa o todo. Creo que vamos a atar e confiar en que non escape. Sí, isto leva palexos. A ver, algún... Veña, ahora acercados aquí vamos a non facer moito ruido. Aunque xa están alertados para saber non cando vamos. Falta Brocan por acercarse. Quen de vos é o máis... Bueno, quen de nós é o que máis fácil ten moverse sin que nadie se dé conta? En silencio. Eu creo Sí. que non. Sí, bueno, Iso ti... que é stealth. Claro. Stealth, sí. A ver. Que é o máis sigiloso de nós. Non sei. Di canto tes. Mais 2. Eu cero. Vale. E ti, Brocan? Espera, Tes un estaba... Tes un más 4, eh? O sea, pero que estaba a ver se desactiva a antorcha esta, que non sei como é. Ten máis 4, pois todo isto é Cuidado, Sí. está queimando cosas. Un momento. Leva unha antorcha. Pois Por está Brocan, apagada. Aí tes. eres o máis sigiloso. Cando Non sexa che vamos así, a obligar a avísame, irte porque primeiro. Pode desactivar o seu, Pero podrías irte primeiro. Vale.
Podes moverte coas WSAD e as flechiñas, no peor dos casos, cando te poño diante dun compañeiro. Vale. Vale, pois tiro sigilo e avanzo con cuidado. Ok. Vale, neste primeiro trayecto hai algunha trampa. Vou tirar unha percepción. Percepción e investigación. Tes huellas. Moi apresuradas. Recentes, incluso dirías. A putada. É que van por todos lados. Se van e veñen. Sí. Vale, pois probablemente sea o mellor de cando nos escoitaron a nós e todo eso. Vale, pois vou avanzando pouco a pouco hasta aquí. Ben, xusto te iba a parar aí. E aquí pego máis a parede para as luces botar un apagas. pistazo. Epa, como que se... Que? Unha ráfaga forte de vento apaga todas as luces. Podemos lanzar unha luz, se queredes. Se me ver unha cousa. Onde está as antorchas? A cada esquiniña, vouche señalando. Tes unha detrás túa, á esquerda, dito de outra maneira, e toda á dereita. Vou volas a sinalar, vale? Co cursor. Unha aquí, outra aquí, e Brocan pode ver que por aquí hai outra. Pero Brocan ven na escuridade, non? Oh, pero Sí. viu que antes había luz, sabes? É dicir, Sí, se vale, pasa, vale. sabe que O por sea, aí. sí, pero dijo, non lle fai falta. A ver, en principio, no. Vámonos mellor, para que non nos vexan ver ao lonxe. Vale, quero asomar aquí para ver Móvete. esta bifurcación. O sea, o que faría sería asomar, o sea, teme como vea tal, pero sería asomarse primeiro. Vale, creo que estás emitindo luz por o tema da antorcha. Permíteme que che vou sacar. Vale, Ahora está gris, Claro, porque estabas emitindo luz e me quero sacar a animación. Ben, Vale, vou tes ter unha dous percepción. camiños. Non ves nada que che chame a atención. Vale, tes dous camiños. Unha gruta natural, de chan irregular, vale? Ten uns 20 pés de diámetro. E logo á dereita parece que hai unha gruta que continúa. Pero que tes diante é un espazo aberto. Non hai nada que che chame a atención. O que digo diante refírme aquí. Aquí, sí. Correcto. Dar un pasiño máis. Vale, todo isto vou ca arma na man, Pero teña... Deixa-me mirar. Está equipado e non está equipado o outro. Sabes o que escoitas, Brocan? O gotear. Cloc, Botearse. cloc. E o vento. Vale, pois volvo atrás e fago digo eles bueno, mira, vou hasta ali e digo Home, porque eu non ves un carajo. que hai dúas grutas, vou mirar Que antes está falando? a que está. É que non che ve, despois de pasar esa porta está todo a oscuras. É como se literalmente meteros nun cuarto oscuro. Espera. Choco os dedos. Encendo a antorcha esta ou que sea. Si, podes Ahora encender a dai. Hai dúas grutas, unha que está máis contra a nosa parte e unha que sigue para lá. A daqui é un pouco máis aberta, vou mirar esa que parece ser que pode conectar ca outra e prefiro mirar esa antes de vai a ser que nos metamos polo outra e non se faga unha emboscada por detrás. Ok. Vale. Pois volvo ahora. Vale. Daqui entro aquí. Ahora sí que quero mirar Non me gusta nada esta situación. pouco máis, Estamos o sea, separando meto todos. Brocan. quero tirar unha percepção. No. Agora digo eu. Brocan. Vale. Sí. Salvación de destreza.
Vaya putada. Vale. Ti non ves colores ahora mesmo. Ti vas Vale, andando- saltaba... Vale, non me fijei que Está saltar ben, ese. perfecto. Non pasa nada, está genial. Te fixen a tirada a man. Bueno, non pasa nada. Vale-me igual. Sí. Vouche dicir o que vai a pasar, vale? Ti vas andando coa man, coa tua arma, vas na oscuridade, podes distinguir como é o terreno, tes visión na oscuridade. E de repente, chama como queiras, daste conta de que volve a caer unha gota, pero moi pesada. Unha gota de agua é pequeniña, ao mellor é 1 centímetro, 2, sabes, de diámetro. Sí. Pero o que cae do teito é un pegote. É un pegote viscoso de... Bueno, dun color que ti non sabes porque non están as luces. E cando toca o chan, daste conta de que empeza... Sabes, como se fora ácido. Empeza a ferver. Nese instante, non sei como faz para esquivalo, pero un pegote moito máis grande estuvo a punto de caerche na cabeza. Bueno, no escudo. Ou na arma. Evítalo. Botaste para atrás. Este pegote cae no chan e queda como se fora... Nada, unha masa viscosa no suelo. Que faz? Tiveche sorte agora. Pois digamos eso que deu que diste. Un tim para atrás e agora intento inspeccionar mirando sobre todo o techo e todo con un pouco máis de calma. Vale, sí, vas meter que tirar unha percepción. Non Non sei se dicho con desventaxe. Porque, non é desventaxe. O sea, tes na oscuridade estes bichos ainda que viras non ibas a ter moita diferencia. Parece que era o único bicho que andaba por aí. De feito, ahora que te estás quedando examinando, podes ver como, sabes, como se fora o movimento dun caracol, ¿no? Esta masa viscosa empezas a mover moi pouco a pouco. Empezas a volver a mover. Pero moi pouco a pouco, moi pouco a pouco. Vale, pois vou cambiar. Espera. Cambiar e vou facer un ataque. Eu ataco a masa viscosa. Cacho. Atacas a masa viscosa. Sí. Vale, vouche comentar. Isto non é unha criatura como tal, vale? É como se lle estuveras tocando ao mofo, sabes? Ao musgo que anda por aí. É o que quero Sí. dicir. Por lo tanto, no momento en que lle das coa arma, vamos a decir que se impacta na arma. Pues... Dame un segundinho, porque agora sí que teño que... Vale. Against wood or metal, é dicir, contra o metal ou a madeira, fai 2 dados de 10 de daño ácido. Vale. Calquera arma non máxica de madeira ou metal que toca o slime verde é destruída. Bueno, pois... Quedaste sen a... Meu Deus. a hacha. Vale. no. Se tes 2, sácate unha. Non, teño unha sola. Xa non a tes. Ponta a De cero, porque se despois no futuro ao mellor consigues outra, sabes? Cóllela. Vale. Pero... Xa, non? É como que dispersas a masa viscosa, sabes? E lle dá Sí, máis sí. alimento e sustento, porque realmente cando pos a arma aí tela que soltar, porque ves que empeza a ferver e disolverse. Vale. Vale, pois entonces aléjome. E vou ir pegado a esta parede. Ok. E agora, con este ángulo, quero volver a mirar se vexo algo máis alá. sí, dale. Vamos a comer. Vale, esta vez sí que te das conta de que uns pasos máis adiante hai outras desas viscosidades na parte superior, vale? Joder, era difícil velo, vale? Sí. Porque, ademais,
na oscuridade ti fijas, te ves que é algo que se move moi lixeramente, sabes? É un casi nada, incluso hasta poderías decir que é a propia paranoia do que acaba de pasar, pero no, telo bastante claro. Aí en riba túa, de feito, voucho a marcar no mapa, vale? Si, se podes marca o outro tamén, donde está aí esparramado. Vamos a decir que o esparramado está por aquí, vale? Uh-huh. E por aquí habría outro. Pero no techo. Claro, no teito. Entón vamos a poñer unha T para que se vexe que está no teito. E aquí unha C de Vou disparar ca crossbow para que caia. Vale, daslle sin ningún problema, é algo que está inamovible. O mesmo que antes. No momento en que a crossbow impacta, vamos a decir que a consume, pero o bicho tira só o chan, non? É como que sí. Esta criatura táctica que ten para comer é todo o que se poña debaixo soltase. E no momento en que a crossbow vai hacia ela, sabes, como instintivamente se soltou. Vale, perfecto, pois tela no chan. É un virote menos. Vale. Ui. Ai. Vale, sabemos que está no chan polas marcas. 15. CD chan. Obviamente vale, aquí non ocupa a frioleira de 5 pés, vale? É dicir, aquí non hai, vale. Non vin máis, non, de momento, vale, pois me vou avanzar hasta aquí e aquí me deteño. Ben, de novo, é unha cova natural, máis ou menos circular. Tería aproximadamente uns 25 pés de diámetro. Non ves que hai ningún oco pas antorchas en ningún dos lados, nin da anterior sala, nin desta. Tira percepción, se queres. Tirar outra vez, percepción. Lo ve todo. Vale, desta sí que estás bastante tranquilo. Ves como son as maneiras de actuar das outras criaturas, empezas a fijar polo teito, non hai nada. E de feito daste conta de que non hai huellas. Nesta sala non hai huellas. Non as hubo, as únicas que hai son as que xeras testir. Pero na anterior, nada máis. Nin esta tampouco. Claro, o sea que por esta sección non pasan. Correcto. Vale, pero non vexo ningún máis no teito, ni nada. Nada raro. Vale, pois avanzo un pouco máis. Vale, agora sí que se podría ver a totalidade da sala. Se hai algunha porta secreta ou así, non o sei. Non me vou poñer agora a investigar en... Non biches que houbera nada que che chamara a atención. Absolutamente nada. Estás neste momento en alerta, vale, en concentración máxima para ver se atopas algo perigoso ou algo que vos dé unha ventaxa ou que vos poda atacar. O sea, no sentido de unha porta oculta onde sala non ves nada, vale? Aquí, de primeiras, non ves nin rastro de que alguén viñera por aquí en moito tempo. Probablemente ti foras o primeiro. Non hai ningunha criatura ou esa especie de líquido viscoso que acaba de caer, ese slime de mierda, non? Non ves nada disso. Isto parece que é unha sala segura. Valeira é segura. As que me gustan. Vale, pois entonces, bueno, a ver, pode ser un bo sitio para descansar e tal. Se por aquí non pasan. Vale, pois entonces avanzo hasta aquí. E aquí me asomaría un pouco a mirar. Asomante. Que só vería este tramo, vamos, pero bueno. Correcto. De feito, podes ver que as antorchas están aquí situadas. Habría unha aquí e habería outra aquí. Móvete en diagonal. Pouco a pouco. Vale. Outro chiquiño máis. Está aquí. Vale. Párate aí. Non te movas. Tírame a percepción agora. Exacto, é o que vou facer. Ai! Non ves absolutamente nada. Parece que igual que na anterior sala todo está despexado. De feito, atreverías a decir que ao fondo pareceuche ver algo que reluce. Vale. Vale, pois vou avanzar un pouco máis. E aquí creo que estando moi cómodo, creo que me intentaría ir
máis pouco a pouco, así que vou a volver a tirar un sigilo. Vale. Así, Perfecto, aí. perfecto, perfecto. E renotándome máis cómodo, avanzo un pouco máis. Bien, quédate Vale. quieto. E Quédate ahora quieto. aquí, sabes, No, xa no, algo no. máis sabes ou non? Chavales, todos, iniciativa. Rolo de seda. Iniciativa. Vamos a poñer a iniciativa, dame un segundo. Porque esta é unha cousa tamén interesante dentro do que é o Dungeons and Dragons, vale? Das novas versións, perdón. Que a nova versión non existe a sorpresa como tal no sentido de que podedes actuar antes uns que outros, non? Ahora a sorpresa é vantaxe na iniciativa, vale? Vai a pasar isto justamente. Feito isto non sei por que metí no puto combate, que é un puto xerrón destes. Moi bien. Dame un segundiño. Roll NPCs. Non os tiren con ventaxe. Son un grande. Vale, dame un momentiño. Vou a facer que... Saca o xabolo a metelo son. A tirar esa está. Pero a cousa non é... tal. Bueno. Vou facer o seguinte. Dame un momento. Roll iniciative. Vale, quedase co 16. No. Quedase co 16. Dame un segundinho. Facer un pouco máis con cojones, pero bueno, é o que hai. Vamos a ver, reroll. Non, tengo un 16, a ver se aumenta. Non aumenta. Vale, queda aí no mesmo. Outro igual. Aumenta. Miserable scout. E agora vamos. Roll iniciative. Aumento. Aumentou. Fantástico. Vale. Brocan. Igualmente ti tes a iniciativa, vale. De momento para ti é como se non sucedera nada raro. Vale. Vexo desde aquí a... Ves a mochila e se queres ves ese man. Contaría como cobertura parcial, entendo, non? Sí, ten un máis 2. Vale. Pois vou a... Isto é bonus. Sí. Ventaja. E os outros teñen ventaja. Me cago na puta. Bueno, non pasa nada. Ese que estaba mirando na reja. Da igual. Xa a seguinte. E fixaches? Ainda nada, ainda non fixen nada. Vale, o que vou facer é... a este señor Ajá. voulle disparar. Ventaja por qué? Pregunta. Porque el non ve na oscuridade. Ah, vale. Vale. Oreja máis malvada. Moi bien. Algo máis? Me retiro. Vou avisar aos meus compañeiros. 5, 10, 15, 20 eran, non? Porque vou encumbre. Estás encumbre. Vale. Acabaste o turno? Acabei o turno. Genial, tócame a mí. Empezades a escoitar ruidos. Bueno, realmente quen os escoita mellor é ti. Vale, Broca. Vamos a mirar, dame un segundinho. Vale. Bueno, que non diga nada, simplemente pasan os turnos. Rowan, tócache. Escoitades vos dende atrás
o sonido da balesta dispararse. Vale, é dicir, estades totalmente atentos ao que pode suceder por ali e o único que se escoita é o vento, o que o repitar da antorcha que tedes atrás e o goteo de algunhas cousiñas. Escoitades os pasos de alguén movéndose rapidamente e a balesta de Brocan. Que facedes? Eu non vexo para dentro, verdad? No, tedes que ir prendendo as lanternas. As antorchas tamén. Vale, eu teño unha vela. Adiante. Podo facer cousa? Poderías no teu turno facer luz. Vale. Ok. Que coño é ese ruido? Los aliens. Aliens. A vela. Os aliens da Vale, quero me mover para adiante, tío. Vale, vouche poñer a luz mentres 10 e 5. Vale, tes aí a luciña. Onde leva a vela? Na cabeza. Eso non se pregunta. Que man? Esquerda ou dereita? Perdes o escudo ou pede a arma? Podo estar sen arma, dame máis medo estar sen escudo. Perfecto, pois tes a arma enfundada e levas a vela. Vale, móvime o suficiente, pregunto. 20 Como pés, podes Dios. utilizar a túa acción porque podoche deixar como interacción o de coller a vela porque me fai moita gracia. Carai, 2 camiños, tío. Correcto. Este mamo non indicou a ningún lado. Sí que dixo algo, pero... No, pero non indicou, non pintou, non... Claro, Bueno, dixo pa el. Sí, claro, por suposto. entón vou ir pola dereita, ou sea, polo meu lado deste, supoño, non sei se podo. 3... Que carallo é iso? Vale, daste O conta... que piso das? Daste conta... Vale, sí, fixo das. Ah, vale. Daste conta de que no chan hai distintos pegotes de color verdoso. Podes Esa ver os mierda. restos dunha hacha queimada, sabes, a través do... grazas ao ácido. Morreu. Non hai nada máis na estancia. Os pegotes que podes ver no chan e a hacha queimada. Podo mover hasta canto, hasta aquí. Hasta aí, gastando a túa acción como correr. Xusto, 40 pés. Vale, pois hasta aquí, macho, de momento. Madre mía, o teu compañero morreu. Ese non era a hacha de man de Broca. Sí, no, claro, que non sei... Como disfruta. Moi ben. Morreu. Bueno, supoño que a min sí que me ven desde o pasillo e a luz sí que se ve. Pregunto. Supón. Supolo. Suposicións é parte do xogo. Claro. Digo, se eu teño a luz, pasa, por exemplo, el Lara creo que tiña visión, non? Non Pero sabemos, Calabos, para nós por é un exemplo. humano. Ah, vale. Tá Tiña razón. unha pedra que fai Pois A luz. ver, pasa el vos Lara, viste por ejemplo. entrar no cuarto a oscuras e zafarse como nada, o sea, que algo raro a de ter. Sí, pero non teño moita espabulación para eso, o sea que... Vale, Entraba luz de fora. Íase. non vedes as miñas tiradas, verdad? Simplemente vedes como hai un dado por aí que vai rolando ou pouco máis. Nin o dado. Nin o dado Genial, vemos. fantástico. Está tirado en privado. Home, Está facendo trampas. Está facendo todas trampas, chaval. moi bien. Para Calabos, tócache. Tócame. 1, 2, 3... E xa non ves moito máis. Prende a luz. Non, porque vexo esta luz de aquí. E o teu compañeiro Rowan coa vela. É por aquí... A despes de min algunha... Eu non podo ver desde aí. Ti podes velo, pero el a ti non. Xa, pero en canto aparece podo intentar falar, ya non? Sí, pero é dicir, frases curtas, vale, é dicir, frases moi curtas. Non estás no Por aquí. Auxilio. Son eu por aquí. Vale, escoitas o ruido por esa vía. Black Calabos, Tira son eu. cegas, Vale, pois... Dijo yo Rowan por aquí. Ah, non me podo mover tanto. Ten que ser hasta aquí. A menos que queras gastar a acción de correr. Si, coño, pero non ves un carallo. Pues gastas Que corro a contra a acción de parede. esquivar. Lo. No.
Hai algunha torch? Por aí? Sí, a que está detrás túa sabes que está aí, pero a que está diante sabes que está diante. Imagínome. Como vai prestidigitación? Tes que apuntar a algo que sepas que está aí e visualizalo. Para facelo. Cocho ahora. Porque se... No, pon you instantly light of there snuff out a candle, a torch ou a smoke on fire. que está nas cercanías. Non tes nin que velo. Non me jodas. Mentras estea within range. Vale, a 10 pés, non era? Sí, Sí, a 10 Que pés. sorte tes, cabrón. Sí. Vale, prestidigitación. Vale, pues aí está. Genial. Nada máis. Non. E Lara, biches que os teus compañeros meteros na oscuridade e grazas a Deus que Black Calabos encendeu unhas luces. Pois alá vou. O único que non vai en cover. Sí, correcto. Increíble. Ala, Lara, non... Eu- No, Lara, se te moves un pouco máis, tes que gastar a acción. Estades inconvertidos. Maldita sea. Eu é que ao levar as merdas de alquimista e de ferreiro, pois esas pesan un huevo. É que non tedes tanta forza. Eu tenho 14, Vale. está bastante. Pois... Podeste mover máis, tamén. Se queres. Sí, a ver. É que quería lanzarvos unha pedra para que fora destendo luz polo camiño. Xa hai luz. Non sei, non vexo moito, a verdad. Claro, pero mira, tes aquí unha luz que acaba de poñer... Bueno, que puxo previamente Black Calabos e agora ves que aquí ilumina unha pequena antorcha. Non, chega non me moito. sale aí. Ainda non cheguei. Claro. Aquí podes ver que hai outra que está apagada. Podela encender? Sí, claro, cando chegas e te aproximas a 5 pés. Vale, voume mover de todas as formas para estar no medio. Vale, Por lo que gastas pudera a acción pasar. de correr e podes mover outros 20 pés. Moi ben. Para por aquí, ¿no? Sí, poderías moverte outros 5 pés. Si se fixera falla. Sí, mira, vou quedar aquí. É polo que pode ser. Vale, genial. Estou vendo algo ao Fora- fundo. Quen sacou o menos vida de nós na última? Non o sabemos. Creo que eu. Supoño. Solo a mí O mellor tamén, si. Eu Vale. teño 19 de vida. Algo máis, compañeira Arre, Lara? hostia. Perfecto, pois Brocan, volveche a tocar. Volvo a tocar. Vale. Cal é a situación? Eh, Eu estaba fora, non escoitei nada. Só lo vin a un inimigo. Escoitei un movimento. Disparei. Esa é a situación. Vale. Así que... Que faz, lo? Comentaste Sí. Voume tirar con isto que é... esta é unha acción, non? Entonces non me... Vale, vou mover 5 pés. Non vexo a ninguén, non? Desde aquí. Efectivamente. Ti decides moverte ou non, Non, sí. O que pasa é que estou mirando a ver. Podo... Vale, vamos a esperar a que veña Rowan. E o que vou facer é preparar acción, que desde aquí como teño unha... Moi ben. Teño aquí unha boa zona para meter un tiro ao que vexa por aí. Preparo a acción para disparar. Moi ben. E acabo o turno. Perfecto. Vale.
Rowan, tócache. Tengo que dar media volta, macho. O mellor é que sí, antes de ir polos cousos acidosos. Ainda que, bueno, Isto podo escoitaches ao cruzalo teu por aquí, compañeiro, sí. Chama o meu teléfono, veña ahora, Sí, sí. Como? Que o chaman aquí? Podo atravesar por aquí, pregunto. En diagonal, sí. Podes cruzar a teu No, pero non compañeiro. podo facer diagonal de novo aí. Ah, vale. Meu coche, teño un problema, non podo mover. Coas flechiñas do teclado. Meu Deus. Vale. Móveteche xa a 20 pés. Recordoche que estás en cumbre. Por lo tanto... Sí, pero que non vexo nada máis. Ves a Elara a tu carón, habla calabos ao outro, e podes ver Non un pouco vexo a Elara, de Brocan. Non ves a Elara? No. Hostia, non tens luz en riba. What the fuck? Non ves a Elara? Onde está? Lara, si estou diante del. Literalmente a túa dereita. Deberías de verlo. No, está vacío. Solamente vexo a Black Calabos e Sudei e Brocan, sí. Hostia puta. A ver, Como non me ve? que ves agora? Meu Deus. ¿Qué ves Nada. agora? Non ves a Si me No, movo eu, sí, E agora? Ah, hostia, sí, vale, ahora sí. Sí, ao revés, ao revés. Vale, perfecto. surprise, motherfucker. Subirou a tirada de procesión. Joder, Vale. Estou vendo aquí, movime 30. Sí, movinche eu agora, dous para arriba, un para arriba e para baixo, está ben. Non contemos esos 10. Son 5, 10. Que vas facer coa acción que tes? Preparas algo? Corres? Podo ver a Brocan desde aquí. O sea, vexo aí, pero Sí, está ben. ves a Brocan. Ves a Brocan. Está ben, respira, Está como antes. retórcese. Sí, sí, sí. Parece que está preparando algo. Ten a balesta na súa man. Posición combativa. Pois se va. Volve a desaparecer el ano. 1, 2, 3. Ahora aparece de novo el Lara. E podes tomar Bueno. máis. E ahora ves un huevo. Ahora ves un putísimo huevo, tío. O sea, que antes non estaba vendo. Teño queixas, eu non vin a sala de antes. Ajá. Moveuse. Ajá, no. Ajá. Vai tanquear ese home todas as flechas no puto peito, chaval. E eu vou Hostias. a decir na alma. Ah, non te moves máis, quedaste aí. Quedanche 5 pés. Que buenos 5 pieses. Aí, Hijo de fruta. Aí, por abaixo. Como escoito o medo desde aquí, Moi ben, nada máis, verdad? Non podo. Genial. Moi ben. Perfecto. Oye, pero ahora activastes mal algo aquí, que ves? O sea, vin hasta baixo un huevazo de cousa, non sei. No. Tocouche a línea de visión. Sí. Pero Eso no, porque non sabía. tes máis visión Ah. que máis, Mira, tiro cho... Vision rank 0. Móveste pola luz. A luz non hai luces máis activadas. Pero O mira, captura por ejemplo, de cor. Exacto, xa che mandei. Podes Pero ver como ¡Mima! na habitación A habitación néboa da de esquerda. guerra. Sí, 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 Claro. sí. E non me sei Na habitación da esquerda sí que vin- Sí. Está, non sei. Se das clic esquerdo ao teu token, ves a Lara. No. Que raro, tío. Soy Ahora sí invisible moveuse. para e ahora él. vexo. Vale, ao mellor porque che E agora non sei que pasou, volve a desaparecer. Nin idea. Nin idea. Tería que miralo. De momento vamos a deixar así, porque entendo que hai rangos de Non luz. pasa nada. Pero el ara tela hai. Vouche dibuixar para que sepas cun cuadradiño. Mira, aí tes. Aí está. Ah, perfecto, es la representación. A mellor representación. Vale, genial. Entón, que vai a pasar a continuación? Vale, volvín, perdona. Non pasa nada. Perdoado. Brocan, Dime. alguén vai che dar un flechazo. Meu Deus. Alguén me dá un flechazo. Sí. Eu non vexo no, el. son dous, carallo. Bueno, Son dous primeiro- flechazos. ¡Mi madre! Vale.
Tira percepción. Ah, pero non o vin. Tira percepción. Sí, tiro. Ok, bíchelo. E vas a recibir outro, este non vai con vantaxe. Bueno, No. carallo. Vale, pero ahora trigger esa a miña acción. Eso é. Dalle, ti, apunta, dalle. Reviéntelo, non sei a qué, pero reviéntelo. O non? No, non lle das. Hostia, que chimo bien a ti tamén, perdona. Vale, ahora sí que sí. Ah, bueno, teño un resquicio, estou detrás dunha parede. Estás detrás dunha parede, efectivamente. Vale. Vale, cabale. Blacalabos. Tócache. Escoitastes outra vez o sonido dunha balesta impactar no teu compañeiro e el devolvendo. Jesucristo. Ti. Non vexo máis nada. Vale. Aquí, onde está o teu compañeiro Brocken, xusto detrás dele, hai o soporte para unha antorcha. De onde viñeron as flechas? Pois Pregúntolle. de un pouco máis adiante, diría ya un par de metros. Aquí ou aquí? Sí, Para enfrente de min. Por aquí, onde está a rede. Cara a miña dirección, non cara a Rowan. Vale. Entonces... Isto a nadie. Estou a 20 pés. E aquí... Tiro ao chan. Vale, pois temprone. E disparo adiante. Disparo para adiante. Vale, primeiro vou te poñer prone porque me fai que extremada gracia, vale. Vale, estás no chan, disparas para adiante. Que disparas para adiante, amigo? Unha voluta. Firebolt. Vale, dame Bueno, un parede. Sorcerer's Word. O sea, para adiante. Eu vexo por aquí. Ves por aí? Ahora no. O sea, non vexo. Pero teño línea de visión, dejamos. Que raro, tío. Estou seguro de que hai alguén que vos está dando visión e non me estou dando conta de que. Ou hai algún token que vos dé de máis. Porque ti non poderías verlo, non tes visión. Ok. Bueno, no, pues entonces Pero non que fago están eso. vendo? Mira, Ahora non, ahora quitouse. claro, Ahora- é que non ahora deberías nada. de ver, non deberías de ver nada. Ese é o rollo. Que raro. Ella de botar unha ollada. Pero que están vendo que eu non vexo? Ahora mismo nada. Nada. A oscuridade. Nada. O único que pode ver é Brocken, porque ten visión na oscuridade. Está aí adiante. E a ti e Lara tapache unha parede. Blacalabos non ten visión na oscuridade e Rowan tampouco. Tedes unha... Tedes a antorcha que prendechedes antes e a veliña. Blacalabos, se queres, porque isto é mal funcionamento do Foundry, teño que investigar por qué. Sí. Deixoche cambiar a acción para que prendas a antorcha. Vale, non pasa nada. Se queres podes facer eso. O de botarte prone podelo manter, Que me Sí, cagas. sí, o de botarme prone vou non manter. Pero vas a prender Pero- a antorcha. Podo usar aquí a acción axudar fai que lle disparen con desventaja a José. Axudar é que el teña vantaxe. Dame un segundiño que che miro ahora no libro, que teño aquí apuntado preparado. Opcións condicións 2024. Axudar. Axudas a outra criatura nunha prova de característica tirada de ataque ou primeiros auxilios. É dicir, ti poderías axudar nunha tirada de ataques distraendo por un momento a un enemigo que este a 5 pés ou menos da ti. Vale. Claro. Entonces vou tirar un dodge. Vale, acción 12. Esquiva. Estoy facendo un gusano, Esquiva. preparándome. Vale, genial.
Lara, tócache. Os compañeros están aí paranoicos, un tirou o chan mentre esquiva e outro está en plan non vexo nada, non vexo nada. Mentres tanto, teu amigo Brocan foi disparado por un virotazo. Por unha flecha, realmente. Vale. Pois... Vou a bendecir a estes cabaleiros. Ajá. É que non recordo como se facía. Vale, primeiro apunta os teus compañeiros. Shift T. Lanzar un bless. Shift. Sí. Mantens a shift, vas dando clic aos teus compañeros. 1, 2, 3, e logo das ya a T. É que Gabriel non se me marca. Ah, no, é shift T a T, perdón, estou me liando eu solo. Shift, seleccionas co clic esquerdo, das ya a T. Mentras mantes a shift, seleccionas outro compañeiro, das ya a T. Vale, Ah, É así. agora. Bueno, Black Calabos non lle botaches, pero fanme gracia. Pero si lle din, si o marquei. Non, estou marcando, non pasa nada. Botei outra vez o Bless a... está co símbolo de humor amarillo. Esquivou, non está en dodge. Está Esquivou en o doce. bless. Está esquivando. Espera. Esquivei, no. Non me des bless. Non dejaste os recursos. Non botaches. Joder. Non pasa nada. Foca cheo. Dá un segundinho. Vale. Que a mellor pode ser unha mamada que as luces me enfadan bastante. Vamos a ver. 1, 2, 3. E onde carallo te subes? Aquí. Consumir espera. segundo. Non. Non. Vale, xa estamos. Ahora sí que está desleseados os tres. Píntanse bleseados. Estou bless. Vale. Que máis? Podo moverme? Sí, podes atravesar os teus compañeiros, se queres. Podes ir poñerte diante de todo. $25 Xa, moveches. Vouche poñer es- aquí. Vale. Estou vendo donde veñen as cousas. Vale. Vouche dicir unha cousa. Porque che viu un man que non habían visto os demais. Cantos pés estás dese man? Sí, xusto. 25. Genial. Sabes o ataque que existe que se chama carga? Sí, Bien. sei. Este man estaba preparando a acción. Bien. Quero Os decir, demais cando compañeiros ven. corre o sea, que hacia ven. ti, carga hacia ti. Compañeiros, o que vades ver é que a vosa compañeira adiantouse un pouco máis que vos e de repente no momento en que pisou o chan vistedes como un hobgoblin cun escudo alto se abalanzou cargando hacia ela. Tania, Como? Dígame. Ai, doeume. Eu non vexo nada. Escoito como lle me pega. cago na puta, chaval. Fundeu, Estou non? dormindo. Píntanse bendecidos, que foi o último que fixen. Fundeu, chaval. Arreaste tanto que fundiu, carallo. Non sei por que Literalmente era ahora a vida que tiña o como... sacerdote. Pues por que está esta hora sin iniciativa? Que acaba de pasar? Fundeume tanto que quedamos sin iniciativa. Arreaste, tío. Pero por que 2 de 10? Meteulle crítico. No, está ben. É o ataque normal que ten o bicho. Arre, Ya Dios, carga. 2 de 10, chaval. Non Pero está me tocado, madriña. Non está tocado. Non. A espada a Longsword fai 2 de 10. Está ben, de verdade que está ben. Joder. Sí, non sabe eso. A Longsword que fai 2 de 10. A ver, é un hobgoblin. Canta forza ten. Non é Ten por máis- forza, debería ser por tamaño. Que Se é non large... se cantar de cabeza, Ah. joder, que está ben, hostia. E da manual se quere... Hostia, pues non. Sí, que está ben, joder. Que me andades a trolear? Estará, Non tendrá me quentedes. Pactactis tamén. Non Adiós. me quentedes. Está ben, hostia. Que é así que está na ficha, joder. Vale. Non sei por que se sacou a iniciativa. Eu iba de primeiro. Sí. Tiña 21 ou Eu 22. teño máis ou menos o mismo. Eu estou no Tiña 13 chan. ahora teño 14.
Sí, pero non... Pero, onde está el Ara por ver? Pero non Porque tiñas eu... 19 de vida. Todo ao lado de Eu teño José. marcado con un cuadradito. Sí, No. pero non tiña toda a vida, rapaces. El Lara. Aquí. Claro, faltábame 2 puntos. O sea, que susto, che... Sí. Sí. Vamos a ver. Este man, solamente que tiña 17. Tío, pero que carallo pasou? E un estaba ao lado do outro. Vale, este estaba con 14, se mal non me lembro. Rogo Antibas... Pouco Despois Estou de... Porque a pregunta absurda aquí que é cando subes de nivel non recuperas toda a vida, non? No, no, para nada. Por eso. Dancha vida Ibas iba despois de... De Brocan, non? De Brocan? No, Creo. que va. Íbamos co Goblin antes e o bandido. E creo que iba antes de Sambal, incluso. Damos un niño. Sóname, creo que ao mellor tiña por aí. De feito, eu tiña un 2 de iniciativa, Eu estou buscando a iniciativa, non a topo, tío. Así que non sei por que A se ver, pero menciona. vamos arriba. Claro, está Non, estou arriba. dando para arriba e na topo. No, pero ao mellor sí que tiño. Dame un momento. Sí, Hostia, mira, que está aquí. puta El Ara madre. un 2, Brocan un 21, Rowan 16. Un Hongoblin Vale. tiña un 9. Sí, pero eles tiraron con ventaxe, Martín. Como estamos en sorpresa... A Sabes. sorpresa Mira, Brave Hole no, Robin. é así. Pero a tiene un sorpresa 16. A sería sorpresa solo é- para... José. Un A ver. Hobgoblin tiña 16 e outro Todos. tiña 19. Sabes? Todos. Un San tiña Valet. 10... San Valet tiña Realmente 15. a sorpresa é vantaxe para os que están escondidos, desvantaxe para os que non. Sería desvantaxe para José, para vos tirades normal. Se o teño que aplicar así, e aí manteño. Pero... Veño agora, vou á cociña e levar o plato. Sí, vale, pues vou poñer ahora el Ara 2. Pero según o que estabades dicindo. E Rogue One canto tiña? Podesme cantar aí? Non sei por que se perdeu isto. Vou sacar unha foto despois. Rogue One canto tiñas? Non teño ni idea, estou buscando, pero non atopei, non sei que o dixo. 16. 16. Vale, genial. Vale, vámonos a manter así. Non sei que carallo pasou para que sacara a iniciativa, pero ahora mesmo vamos a seguir. Sei que Brocan tiña 21 porque lle vimos 8. Vale. Vamos a supoñer que como el Ara era a última, non me saltín o turno de ninguén. Vale. Brocan, acabas de ver como a tua compañía e meter un hostión que flipas. Veilo. Ahora, E ahora a marxe das trampas que suelo facer, isto está ben. Acabo de miralo no puto manual, no 5 de turno 2024. Estes bichos fan 2 dados de 10. A joderse. Sí, claro. Eu tamén teño aquí o manual. No. Estes fan o que fan, o sea, aquí está ben. vale, pois mira, vamos a facer unha cousa moi bonita. A este man vamos a tirar... Vámonos, por aquí. Vale. Tirar... Marca do cazador. Ajá. Vamos a intentar librarnos del... ¡Pum! Me da a min que non lle das. Dame un segundo que estou mirando para baixo todo. Non lle das. Ves que cando lle das o virdazo ponche o escudo. Está preparado para o combate. Vale. Vale, pues vamos a alejarnos un poquito. Acabo turno. Vale, genial. Mira que se tú, sí, un más 3, tuvo mala sorte, debía tal, sí. Vale, fantástico. Pois nada máis. Vale, como escoitou os compañeros de Refrixeria. Vamos a ver. Aquí. Vamos a ver, vai gastar acción para moverse. El Ara non pode responder, lógicamente vai pivotar para aquí. Vale. Podedes ver que hai outro Hobgoblin ao lado do vos. Está falando nun idioma que ningún de vos entendedes. Vale. Tócalle a este diaño. Martín, estabas prone, verdad? Oh, Bien. En dodge. esquivamos. En doge. Así que é normal. Qué
Qué cabrón con suerte. Vamos a ver si chupa. Pero con suerte no. Pues si lle das explota. Deuche. Me da explota. ¡Susto, pero! Dijo. Ja, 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 ja. Vale. Bueno, sí, Sí, home, bueno. quitou má vida Non tamén. che dá. Shield está pa eso. Fantástico. Rowan, nun abrir e cerrar de ollos. Ah, puxeches o estilo outro, porque tiñas apuntando, joder, por eso che... Ah, coño. Vale, punto. Como? Espera, podoulle botar o xiloidro. Eu creo que nada, supoño que será un bug do... Sí, sí, No, porque o rango é self. Tiño apuntado, bótate ti outra vez, xa. Sí, sí, coño, pero refiérome. O shield solo é self. Sí, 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 Claro. sí, sí, sí. Sí, pero, é dicir, ainda que sea solo self, se estás apuntando a outro lado é un efecto dentro do que é o automatismo. Non me deixa aplicarme o efecto. Gajo, bueno, espera, puta, espera, aplica teño o que- efecto eu a man, Non, se está. Tira outra vez, sin gastar el spell, esa está. Sí, xusto. É o mellor porque tes a reacción. Saco che a reacción. Prova ahora. Ahora estou. Bien, xa está. Toma, Vale, perfecto. puto. Rowan. Hostia, que pusimos o turno, perdón. Rowan. E solto a vela. Moi ben. Alumbra onde estades. Vale. Como se marcaba este Toma. señor, tío? Con Clic shift. esquerdo T. Shift de para cando Clic queres el izquierdo- múltiple. Izquierdo T. Ahí estás. Vale, voy a meter un fleilazo. Toma, cabrón. Non das. Como que non dou? O Espérate, escudo quieto. álzao e evita que o flail, a parte dos pinchos, lle vai ao cráneo. Hostia, é Lara, Hostia, é Lara, Vale, como... Vale, por Dios, que Tes rabia. Action Surge. Tes a maestría da Sí, arma. pero- Córtache tamén. Pero... Nah, vou gastar o Action Surge este. Aquí, Bien. taca. Taca. Volves a pegar. Sí, por Dios. No. De novo, Joder. fallas o ataque co mesmo. Bueno, podía suceder. Unha pena, porque se lle chegas a dar, facías que tivera desventaxe no seguinte turno. Ou a criatura. Moi bien. Vale, este pobre diaño non ve. Está máis ajo que miña prima. Vai ser para aquí. Escoitades. Señor, eu non vexo. Non sei de onde veñen. E vai quedar en esquivar. Bracalados. O meu momento. Me presento. Fajo eu, chaval. Está rodeado, Estou. De feito, o shield saco cho, dame un segundiño. Bueno, polo menos non é Pathfinder, porque ti imagínate que dis, bueno, pois pues, póñome de pé. Xa liaos. Veña, logo. Foi iso. Unha habilidade que usou o noso amigo. Mi madriña. E ora... A ver, chavales, a quen lle voto algo que pode facer que se retire un cacho. Os dous están Porque... intactos. Sí. A min creo que me cunde máis este, para non ter que moverme, o daqui. Este. A parte o outro teño a Hunter's Mark. Así Veña, podemos no, pues intentarlo este. tamén. A pregunta é, remataría a Lara? Non sei. Dios, Lara. Podelo intentar. Donde está el aro que dis? Porque eu non a vexo. E non está no cuadrado que me dixetes antes. No, porque se me veo para arriba, joder. Me sale para arriba, está aquí. Non está no Pois aí non cuadrado. chego nin de coña, vamos.
No, porque estamos enemigos bloqueando. Bueno, podedes nos poñer en riba de... No, aquí ti non te podes mover. Que carai, bueno, sigo por aquí pasando. Dalle... Placalado. Espera, quero ver que falla esto, joder. Por que me di que rolé? É o... No. Vale. No, sí que sí, Melón superior. Dissonant Whispers. De colorines. Yo! Morreu. Morreu. Merda. O que lle dixeches no oído entroulle pola cabeza e estoupouno. Un menos. ¿Qué cojones? Tu abuela en pelotas, que Tu abuela. ¡Ah! Recordou aquel momento na súa juventud. Escoitades ao Hobgoblin. Bueno, nun tono máis Hobgoblineno. Voume Brujería. levantar. 3 de 6, chaval. Sí, Xa ten 12 de vida. Increíble. Pero que fixeches 2 dados de 10. Ai, Claro que non a pode fixeste. Non a fixeste. A ver, os 2 dados de 10 non é a trampa. A trampa é usar charge cando ten que moverse para usar charge e non sirve como acción holdeada, pero bueno. Sí que vale, hostia, sí que vale. Non vale Coño, tal, tireiro. Coño, hostia. E levántome. Vos Érgome. podedelo facer, eu tamén. Veña, Érgome. Sacas tu prona. Sí. E miro donde penso que está o man, porque lle ves os piños, claro. Bueno, hai un piño, de verdad. E díjolle... Ai, o próximo eres ti, tranquilo. Saca! Vai te dicir algo así. Falo Goblin. Non sei. No. Vale. Perfecto. Escoitades aplausos. E acto seguido, as luces préndense. Moi Tanta luz. ben, melóns. Agora a ver se podedes contra os meus restantes compañeiros. Tedes uno chan. Mas non todas as de gañar. Dios mío, San ten Vales acento vaimos horrible en gañar. gallego. Ti non podes decir nada que estás no suelo, pilla. Pero podo me queixar desde a ultraoutunga. Ben, ahora, o que vai a suceder? De feito, vamos a facelo ben. Se encenden todas as luces, son todas as luces. Así me gusta, que hayan todas. Vamos a decirlo máis temáticamente que unha ráfaga de vento, eses lumes que estaban apagados e que non encendechedes, prenden outra vez. E escoitades as palabras de Sambared. Entón, agora o que vai a suceder é que os compañeiros que non vían vanse mover veloces, vanse poñer aquí, vai sacar este man a súa long... Ollo, longbow. Pero é turno dese, sí, É non? turno Sí. ese. Miserables E vai Code. dicir: Morre! Miserables. Cheirento! E o Cheirento non é outro que Rowan. Mais non lle dá. Diaños! Vouche dar outra vez, porco miserable. Doble ataque, mi madre. Doble ataque, mi Non madre. dá, non dá, Ai, coño. Home, a ver. Menos mal. E Lara. Salvación. Tira, Te salvación. destruyo, cabrón. Saca un 20. Levántate. Érgete entre os mortos. E onde tiro? Mira, das ya a túa ficha. Vale. Na tua ficha Debaixo da izquierda. túa vida tes unha calaveriña en pequeniña. Sí. Daslle e vaiche desplegar unha calavera máis grande. ¡Mima! Casi. Mima! Mima, cheche tocar un. Estás a 2 de cagarte en riba, Lara. Non che A quero ver, meter de presión. certo, sí. Moi bien. Broca. A túa Oh. compañeira está escupindo sangue mentras están vindo reforzo. O inimigo que tiñas diante morreu, pero... No, no, que Fúndese te má. que está Fúndese vivo. má. Morra. No, Joder, así non, lamentable, Así non. lamentable. Outro Así día- non se mata a xente, chavales. Algo máis? No, Volva a morrer. Para de novo. Moi ben. O Joder. Goblin morto non vai facer nada, pero o seu compañeiro sí. É máis.
Eu non che entendo moi ben que o seguinte eres ti, pero sí que che viu as intencións, Blacalabos. Normal. Así non morre o outro. Hostia, vimos bien. Dios, tío, pero... A min dame con calquera cousa. No, xa, pero eu tiño estirado ese mierda hoxe. Pero non me matou! Non che matou. Blacalabos, Eso. sintes o filo da espada pasar polas túas roupiñas e abreche así un pouco o peito. Ai, que morremos. Eu aguanto. Rowan, toca. Deféndeme, Rowan. Vale, por fin. Piso escuchumizado este. Moi ben, písalo. Pero non me podo mover Sí, outra vez. diagonal, que flechas. Diagonal para arriba. Aí está, moi ben. Tosca! Só tes que sacar máis de 18, supoño, porque é armadura pesada. Ah, no. Escudo 20. e armadura pesada. Ah, bueno, entonces... Pero que é armadura pesada? Metagamin. Ti ves este man Eso. moi armado. Veña, home, dalle. Eu voulle dar quita, ver, Alimaña vermellona do carallo, dille aí. Daslle. Mima doulle. Puta merda. Vale. Tes Vai, maestría. por Dios. Cando lle impactas co flail, vas facer que este man teña desvantaxe no seu seguinte tirada. No, bueno, eu creo que é no seguinte turno. No, ataque. Estou non lendo. Genial. Hasta o principio do teu turno. Genial, pois eso mesmo. Algo máis? Ti podes ir como a túa compañera e está a morrer, Eu non sei quen é o que tiña os útiles de curandeiro, pero ahora viñan de puta madre. A ver, eu teño algo para botarlle, pero non... As pocións, as pócemas son bonus action. Recórdovos. Eu que estou buscando. Ti o que Creo tiñas que era gastei. unha sin identificar. Pero bueno, non gastache desos. Non é o momento de botarlle iso, creo. Nada máis logo. Non teño nada aquí, Hellers Kids. Esa é unha acción, Era como acción. claro. Tócame agora. Vaya pasa por nada, vamos Dios. pensando agora. Moi ben. Eu voulle botar unha poción sin identificar, penso. Vas a botar? No. Ah, vale. No, porque recordo chegar a ver verde como el veneno mismo e non me acordo que máis, así que mellor non. Non pasa nada, home. Vas ver que chega este malandrín. Vai a sacar o seu light crossbow. E vai che dar un virotazo. Idemos de aquí, porcollentos. Porcollentos, Porcollentos, é que Porcollentos. me cago en yola. E falla miserablemente. Está moi... Este está... É como estallar primeiro da cova de arriba e despois a ti, É o meu momento. Tócache, Blacalabos. Eh, Lara ainda vas a morrer. Porque seus compañeros non chorran. Ai, Jesús. Como descojonar. Ai. Que faz, Blacalabos? Que iso? Que iso? recupero un spell slot. Vale. Non espeles loot. E ora? Bueno. Creo que non é mesmo. Non me o mesmo. Este man, Ajá. que ainda non... Nadie o tocou. Sí, que está tocado, Ah, está tocado. Sí. Entonces o mellor gastalo o ataque neste home non era o mellor. De feito, deu o teu compañeiro Rowan. Dixeches, lle ataca, É Rowan. verdad, sí, doulle. Claro. Quen vai antes? Pam, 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 pam. Ti ves na oscuridade, non, José? Pam. Sí. E ti pensas que vas a poder matar ao Hobgoblin? Se lle dou, Claro. é que o problema é ese. confías? Pero ahora Eu tamén que salir os dados. Se me salen os dados, non había luz. ao mellor dun golpe morre. Hai luz, pero a luz non implica que lle vai a dar. Xa xa. No, pero a cousa é, se apago a luz, fago que os outros dous non nos poidan atacar. Esa cousa. Decisións. Por eso lle pregunto a José como de confiado está.
A ver, senón, este señor foi o primeiro que pejin a un flechazo. O mellor podelo rematar ti cunha camperola de fogo. Eso contando que teñan tanta vida como o Goblins. Porque eu metinlle, non sei canto lle metera, pero... Non sei se foron 7 ou 8 de daño. Podo intentalo, no. Veña. Non era Por mala aquí. de apagar as luces, Non, pero... Se José non está... No, sí que podemos, home. O que pasa que... Creo que lle das. Creo que sí. De que color ese Dragonborn? De que color é? Ese Color caca. Dragonborn, ou que sea ese... Vámoslo decir que é amarelo. Oh, no. Era. Era. Pois- Ahora é negro. Pois que Chamo, resista psíquico. Ves que dolle moito a cabeza, pero non morre. Ah! Putos nobles do carallo, activo. Pero que noble? Hostia, Como subestes? porque che ves roupas, merdento. Que es un merdento? Que escoito? Algo máis? Xa gastaste Non, non esa podo 11. máis. Vale. Non podo nada máis. Pois ahora sufriréis la ira de Zambalet. Vais a ¿De vir qué? para aquí. De quen, oh? Rowan. A menos que Non me teña... parece tan mal este acento en español, Rowan. Que prefires? Un Scorching Ray? Ou Encantado? Sí. Parece moi gracioso. Sí. A mí tamén me gusta o Scorching Ray. A mí tamén me gusta o Scorching Ray, Vamos Esos aí. 3 rayitos. Pero non o Tres collín rayos. porque dixe non vou ser... Vamos, puto. vamos a encantar. Vai con desventaxa, Mima. pero se che encanto, ao mellor fago que lle pejes a Martín, porque me fai facer moita gracia. Vamos a ver. Nunca o faría. Con desventaxa, sí. Pero está. Con desvantaxe, dixestes. Eso é. Así é. Ah, O sea, cometestes un perdón, erro, perdón, cobarde. perdón, con vantaxe, vale, é dicir. Con vantaxe? Sí, Ah. estás te pegando co man, vale, é dicir, cando te pegas co man que che fai o charmeo, ti tes vantaxe. E vou tirar sabiduría, así que vou sorrir. Para aprender unha sabia lección. Ti daste conta que Charm Person non é control No, como? mind, Sí, non? xo sei, cuidado. sei. Vale, vale. Dijo, Tiralo non vas no a poder chat. facer que me pegue. No, pero non lle pegas co goblins e deixalles paso, que sou o que quero. Eso sí. Vale, perfecto, tuveche sorte. Sorte, o que dirían os cobardes. Endiañados, xa veréis cando Zambalet poña os seus raios de lume hacia vos. Non queres apartar? Vouche apartar eu na seguinte. Ben, Escoítame, Sandalet, escoítame. Vou coller un pau, vou facer un espeto contigo. ai, Blacalabos. Por que me apunta a min? Ai, Como que Blacalabos. multiataque? Ai, Blacalabos. Cando... Cá porque ataca 2 veces. Claro. No, É un tramposo, Fallou. eso sabe. Que fallou? Fallou. Doume. Non, tu acho un 9. con 9 dache. Non che dá. Ah, un 9 non, un 9 non. Pero ahora mellor no seguinte sí. Shield. Ah, Shield. A Black Calabos non o ten seleccionado. Ou arriesgome, chavales. Arre. Chupa o daño. Que dicir? o mínimo é un 5. Que... No, canto che pode meter mínimo como un mínimo 3. 3 de daño. E Canto o vida máximo, O máximo un irá a 10. puta tumba. o máximo un 10. O máximo irá a puta Canta vida tumba. tes? Ahora mesmo teño 7. Se é Hai un un 50-50. 70% de sobrevivir. Pasou o tempo. Sobreviches, go! Vai a puta cabrón. Tiroume sen eu dicilo, que puto, No, chaval. porque hai un tempo, é un temporizador para eso. Mi má, Ah, claro. Ai, Frases, mi ó. má, mi má. Vale. E Lara, ponlo se tira. 20 Vou tirar. Coño, está aí tirada a morrer. Estou morrendo. Unha máis en palmas, Non chivo de broma. Sí, pero saca así. Brocan, a túa compañeira está a 6 segundos de morir. Funde o Hobgoblin, hostia. Fundo Hobgoblin. Sí, funde o Hobgoblin. Está a 6 segundos de morrer. Eu confío en ustedes.
Morre! Daslle. Ahora morre! Morre! Vamos. Matáchelo. 11. Morreu miserablemente o Goblin. Vale, e agora paso a Hunter's Mark. E vou a meter ao bandido cínico. Cal é o bandido cínico? Está aquí. Pero o bandido cínico. O bandido cínico é o que estaba. Vos non o vedes, pero eu vexo. No, Cynical. É que eu estou preocupado dun miserable Scout. Miserable. Vaya polo miserable Scout. Vale, xa está. Putos meus. Vale, perfecto. Pois os Hobgoblins non poden tirar porque están puto mortos. Roguan, é o teu momento. El Lara está a 4 segundos de morrer. Ou Eu non. podo curala. Ou non. Eu teño unha pósima. Que faz? Paso o peito Eu porque confío. aí, No, aí eu eses mans confío nesa ese frase. está preparando algo moi perigoso. Muito Carga. bo. Estou preparando algo. Carga contra el. Desde Home, reventame o miserable Scout ese, ó. Sí, vou avanzar Poder ser. ata o peñón aquí este que me pusestes. Así Ben, bloqueas moi ben. o camiño. Así Desde aí bloqueas podo o lle camiño. dar, pregunto. Sí, estás Scout, así, Scout, ¿no? sí. Miserable. Teño peito e miserable Miserable. Scout. De momento. Vasme dar, Miserable. vasme dar como se fora a tua prima, hostia. ¡Ah! Como sup? Mi madre fundeu-no. na Fundíchelo, cabeza. carallo, arre, hostia. E Miserable Ah, agora, Malito. morre. falado de Sambalet. Sambalet. Escoítame, vou ir por ti. Ainda te podes mover, Sí, non te San Valet podes- de Río de Xaneiro. Pam, pam, Ainda pam, podes ir pam, onde a pam. Sambalet e dixirlle calo que es. No, Bueno, o sea, pode mover que xa se moveu 20, que estaban con... Ah, Mais móvese non 20. teño... Non ten 25, para mover. O sea, non está teño aquí. Action Surge. Pregunto. 5, 10, 15, Ah, porque me Ainda parece pode, ainda como pode. 20. Ah, sí, está 20, joder. Ainda se Como pode. 20. No, estaba encima de Martín. Ah, pues entón fixeche o no movimento porque me sale 20. Va, pues móvete 5 máis. Vai en diagonal para abaixo. Fixen... 20. Non fixaste, Un, moveste dous, tipo de tres. No fixeches 20, non fixeches 20. O sea, Creo que conta a casilla desde que aparte. sí, parece ser. Bonjour. Sambalet. Ah, Sambalet! San Valet de Río de Xaneiro. onde Vale. está o que ten acento Púleslle catalán? o seu alento A súa que non- pelada. de escorbuto. Vai o Descorbuto, joder. máis limón á xente. El limo. Barril de brandy. Aí está o miserable. Ah, toca O miserable. O Sodes miserable. uns porcos. Sois Miserable. porcos, ves que empeza a apuntar o Cynical Bandit ao noso amigo Brocken e vai disparar co seu like crossbow. Mima! Oh, Brocken, shit. Mima! Mima. 5 puntos de dano, Cuidado, Brocken. Que joy, Eso chaval. doeu, Ui, superache esa tirada de concentración. E vais a mover aquí atrás, vais a apartar. Sambalet, sáfate ti! Eu tiño que escapar a darlles desde a distancia. Miserable. Cobardes. La calamos. Que se morre. Non me podo mover. Para arriba... É de cas teclas. Pobre Sambalet, Estou cabrón. non intentando. Movuche ao lado. A ver. A ver. A ver. É que pon que tes marcados a... No? Vouche poñer en movimento libre. Móvete ahora. Eu vexo todo en gris. E que rompeu-nos a partida. O sea, todos os personajes están en gris. É raro. É como que non estamos viendo as luces de nada. E se lle das a recargar a pantalla, Martina? Pode ser, voulle dar. Sí, ao mellor te chigo. Estuve actualizando outro día, ao mellor tengo que actualizar outra vez algunhas cousiñas que a veces pasa. Miserable. Vale, velo. Sí, ahora podo me mover. Uah. Vale. Tane, ti pensas que aguantas o intento? Bueno, é momento. Home que chora.
Sambalet. A mí que non chuta a curar, Pero non é unha bonus action. A poción sí, pero que era poñino nervioso, joder. Ora, chavales, Vamos, que madre, preferides? enche sin casa. Daño ou chance? Creo que eso te lo que decidir ti, non nos. Sígame, pero somos un equipo. Sí, pero o equipo revive Matania. Veña, a ver, revivo primeiro a Tania, home. O equipo moe. Obxetos. Basta que non sei, che pega aí un tiro no espinazo e... Para que vellades ben a placlavos. Tania, recupera 5 puntos de vida. El Lara volve á vida. Estás Ah. Eso aquí tamén... Ou no chan. Ai, meus usiños. A ver, non sei canta vida ten Sambalet. Revento. Revento. Veñalo. Vamos a reventar este man. Home, non sei se que así interrogar o que, pero non me podo poñer a falar aquí ahora. No, pero... toma polo cu, Sambalet. Puto, calvito, calvo. ¡Fallou! Non morreu? Vale, the target make wisdom saving throw. Na tirada fallida leva 3 dados de... No, non morre. Vale. Pois agora a súa reacción é que se teña que mover. Reba un ataque de oportunidade. Vale, perfecto. Pois vais a mover o máximo que poda. Creo que son 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale. Vas a pegar Rowan. Dalleiro. Non o podo intentar non matar, verdad? Sí, pode ser non Sí, letal. non E dase letal. nunha perna. Daslle Vou intentar uns non concellos. matalo porque... Confiades moito en que este man vai a morrer, Eu non, Non vai morrer, porque é non letal. Non lle das. Esquivo! Vaya por Dios. Esquivo! Ui, movime aí. Para meter aquí. Fixo parábola Me rara. tirou 2 veces isto. Ah, polo desvantaxe. Pero que? No, tiraches unha vez, está ben. O botou Xa sabe, daño no, para bueno, adiantar. Entón... Algo máis, Blacalabos. Sí, dixo... E móvome. Vale, genial, perfecto, porque deixaxe de solo a Rowan e voulle de lanzar un Scorching Ray que vai a se cagar en su puta madre. De feito, Non, pode entendo. tiro... Desde aí... Pode. A ver, claro que o deixen solo, onde queres que o deixe? Ah, moi ben, mira, tamén lle dou polos dous. Como, a mí non me das? Sí, no, pero a Broken sí. Vale, podeme mover ainda Como que me sexa das tres. a min? La magia do amor. Vamos a ver. Isto non Unha sería Broken, 3/4 de dos. cobertura. Ese... Pa quen vai? Pa quen vai quen? Broken o primeiro, 21. Claro que sí. Esa hai no que dixir antes de tirar, eh? No, está, xa o puxen automáticamente. Para o aquí Ah. foi un tiro, para os demais os outros dous, que se está facendo automático. Mi madriña vai a hostias. Ese foi eu. Veña, a la fun, ao carallo. Ah. Vale, Broken. Ou estou un de vida. Es que te metí un hostión. Estou a un de vida, estou a un de Estou a un de vida. Un de vida. Estás a cero. Onde está Martín? A un Por que de non vida, está que Martín? me poño un de Estou vida. aquí. Ahora vexoche. Vale. Rowan, ti biches como che lanzou esta, a primeira impactou, ese lume deuche doeu, e a segunda non che deu. Deuche cerca dos peiños, non che impactou de Iba, milagre, pero No, biches que un dos raios non foi para ti, senón foi para o compañero de atrás. Broken está no chan. Slufrid, a ira de Zambaled. Miserables porquentos. Como? Por que ento eu? Eu Porquento. tendría un pouco de medo, eh? Porque literalmente o man que estaba nas portas da morte desfíxose ao medio... Que faz, Lara? Estás aí tumbada, vistes que Broken está tirado e Rowan estás enfrentando a dous malandrins.
Pois de primeiras voume levantar. Ergues. Vale, gastas a metade do teu movimento. Se tiñas 20, ahora podes te mover 10. Cura a Iso Brogan. quero. Eso, pois poñedevos ao rango do outro. Eso é, moi ben. 10 peiños. 10 peiños. Mi mamá moveuse 10 peiños. Vou apartar o cadáver do Hobgoblin, que é un pouco molesto. ¡Arre, hostia! Volvei! La puta madre, joder! Como cura, Polo Moi carallo ben. me curou a mí. Así Gastou me unha gusta. poción. Así me Pero- gusta. A ver. Que máis? Por ahora sí. Genial. Seguinte. Brocan. Mi man, payo. Mima. Tens que levantar, amigo. Estabas en Ok. chat. que non pisa Levántome. Vale, ele- estás é tus móvome. 10 peiños. Que faz con ese 10 peiños que chico? Disparo a Sambalet. Ao Voulle puto meter unha calvo. flecha na rodilla. Na rodilla. Para que non poda volver a ser un mago. Mi man. Párate a morrer. Miñoca. Le vi la rodilla. Mima. Máximo. A la fue, mi man. Ves que lle dá na rodilla e dixe, ¡ah, puto porco! Sambalet non permitirá isto. ¡Oh! Pero doi a Sambalet. Por eso. Perfecto, tinha Sambalet na Me rodilla. fala del mismo en terceira persoa. Acabouse as horas das aventuras. Aventuras. Ahora levar A pata de opositar pavo. outra cousa. Esta hai que amputar. A opositar outra cousa. Entendo que non faz nada máis, porque por sinxo tú, si un pouco de jajás. Sí, non fago máis. Rowan, ves que o virotazo que lle meteu o teu compañeiro ao puto calvo merdento que se denomina Sambalet impactou, doeulle, probablemente tiñan que amputarlle esa perna. Está nas últimas, que queres facer? Diante del ten o cínico bandido. Ao mellor non che vai deixar pegarlle ao seu líder. Eu fixen non letal, eso foi unha rodilla. Claro, Ai. claro. O peiño. O peiño donde doi. Vamos por partes. Vou-me curar o primeiro. Mi madre. Usar a habilidade. Estamos moi mal. Arre, hostia, Estamos chaval. coños xa. Eu non dixen eso, ni un momento. Sí, pero parte sí, justificado. Ok, Moi ben, o siguiente vamos a quitar este del José medio, Martín. macho. Bandido cínico. Quique, solto o flail, coño unha jabalina. Multiataque, e todo ensarto ten ese multiataque. Non me jodas. todo o Dalle, mundo ten multiataque. Dalle, que está ben, hostia. Podes mirar Como tira a abajo, distancia isto, ahora que o penso? Cargo. Eso sí, 25 pés está arriba do bicho. Cargo. No, quero dicir, como lanzo a distancia unha jabalina? Aquí, Nada, no. o sea, Saco balina. apuntas e darlle. É como se pegaras con a arma normal. Ese tío dice, no, oye, macho. Mira, acabo de Prima, lanzar. la tua prima. Déchelle. Carallo. Ainda foi boano, carallo. Vale, e... Déjame adiantar. ¡Ah! ¡Diaño! Noxento. Vale. Entendo que non faz nada máis. O man vai a No. soltar o seu light crossbow. Vale. E a continuación o que vai facer é sacar a súa Imitar. Polo tanto, vaiche pegar. Arre, hostia. No, intentou. Joder. Que es isto? Reaction tal, non sei que, non sei quanto. Por que podo o protection non é para mí mesmo? Claro, é o que dicíamos antes, é unha reacción que tes. Nada, desde a X, non queres facer reacción, e vas comer a hostia que che vai a pegar. No, Tanto. Ah, ¿Qué que es mal, eso? que é eso? Que é eso? Que é eso? Que está pasando? Por que se ve tan grande? Non sei, estaba mirando. Word of Radiante, bueno, borrar, que susto. Sí, no, estaba que mirando. ha pasado? No, foi En tan español eso, Estaba cambiando os textos en español. Non se pode, eso non se pode. Non pasa nada. Tradición. Vale, pues te ha hecho unha boa hostia. Vale, decir, ti tanqueas, tes moita vida, tes peito de lobo, hostia, polo tanto, a Juan dalo golpe. E vaiche pivotar aquí. Ui. Vale, Blacalabos.
É teu momento. Momento. Espera, Sí. teño que eliminar isto. Nico Vexo está no quinto carallo. Porque por alguna razón teño duplicada a magia. Ah. E teño 2 veces Innate Sorcery. Que ben funciona. Entonces isto só gastei. Eu non fago trampas, como outros. Eu non fixen trampas. Non fixen trampas. Non fixen Non trampas. fixo trampas, non fixo trampas. Mira, pum! Donde está o maricón ese? Non se grava YouTube, rapaz. Que eu tamén... Bueno, lá. Mamaovos. Cambiado por mamaovos. Magia non pode facer daño. A chupala, pois este man morre. Bueno, mellor non. Intentou. Non lle das. Lanzas aí. E fallas. Non morre, non pode morrer. Hai no que reclutar. Daslle uns barriles de brandy do fondo. Hai no Non. que reclutar, é o personaje que despois leva aquí. Ala. Aí estou. Vale, toca ya San Valentín. Agora sí que vi de sufrir a miña ira. Puto noxento. Ben, Apuntou outra vez a José. Ben. Obviamente. como reacción, meto un tiro. De feito. Como reacción poño o meu escudo. Equipo o meu escudo. Outro escorchir rei. Home, tiña dous sacos de hechizo de nivel 2. Falla todo, veña, por favor. 1 para 2 e 2 para este man. Pois sí que cho falla, Fallou no, chaval, fallou no. Erro un tamén. Fallou no. ¡Ah! ¡Golpe na rodilla! ¡Un golpe! Fallou no, mi má. Mi má fallou todo, é malísimo. San Valentín empezas a poñer nervioso, póstase para atrás, pon as mans palpando a parede en plan, non tiño escapatoria. E toca yo ao seguinte. E o seguinte é Lara. E Lara. É o momento, Lara, metelle un tiro. Vaya, Non o vexo. Tiro caballeste de man. Móvete. Que non o vexo. vaya bullying ao calvo. É que non Ahora o vexo. velo, ahora velo. Ahora vexo. Está aí apoiado contra a parede, coa rodilla rota prácticamente. Despois de haber fallado, tensellas máis temblando. Que faz, Lara? Chorar. Chorar. Vale. Bien. Va. Non o rematas, simplemente choras. Por os No, por os estou buscando. Un segundo. Pois, vou coller a ballesta. Ah, É San Valentín, grita ali e vai. Ah! Deixenme. Non lle das. Meu Deus. caso. A la foi o virote clavado nun barril de brandy deses. Por sorte non se Plota. meteu o contido. Meu brandy. Moi ben, nada máis, Lara. No, deixa o Brandy estar. Nadie quer que rompa o brandy, pero eu quero romper o brandy. Moi ben. Broca. É o meu momento. Mentras avanzo. Mentras avanzo, A presa está aí. vou apuntando. Aquí así. E apunto ya a man que ten na parede. Unha delas. Para que nunca este aquí estas fechorías de homes en pelo. Cuidado, es un alarido. Non letal, non letal. Por todo o Non alarido. letal. Un de daño. Increíble. Tómase o chan cae inconsciente cun dolor increíble na man. Increíble, lo hicimos. Hicimos, chaval. E agora queda o ferruxento que está aí, que cando ve que matades ao líder, dropea as armas. Rindeuse. Rendiuse. Alza a man e tira só o chan. Aí E apuñálalo en ponte mano. en modo fetal. Ah, por favor. Non, por favor, No. son cínico, pero non é así. Non é así, non Acabo o modo libre. Vamos a... Vou vos a poñer experiencia aí. Loita pela tua vida. Tedes no chat de experiencia que gañachedes polo combate, 131 puntos, polo Añadir. Tedes que dar añadir Engadir. Engadir. ou engadir. Ben, vou sacar a música de combate. Esta tensión non se pode manter. E vamos poñer unha musiqueira máis tranquila. Sodes libres de movervos.
Vale. Vou apuntando, caballero. Ahora ben, Hasta se queredes lootear, o que habíamos E comentado. looteamos antes. primeiro. Looteamos primeiro ou facémolo despois? O digo por si Looteamos primeiro e depois damos ao rol. Vale, Pareceme ben. Facemos como se isto xa se... vale. Primeiro, por cada enemigo hai que tirar, vale? O que dixéramos, hai 1, 2, 3, 4, 5 inimigos. 5. Por lo tanto, sodes 4. Bueno, 4. Correcto. Bueno, a ver, a no ser que se Hai un que desnude ao está Cínico vivo. Albán. E ese man... Desnude, Ainda está vivo. Desnudo. Bueno, están vivos os dous. Polo boca Desnudo. abaixo e móvelo para ver que lle cae. Claro, é dicir, Zarandeo anáchides no o encuentro, robo. cada Zarandeo. un vai ter o seu pequeno loot, vale? Podedelo lootear ou non. Se ese non queredes, solo looteades a 4. Mira, Somos vamos a facer unha cosa. Vamos a lootear aos tontitos e depois está o loot do boss. Bien. Sí. Esa Vale. Vale, primeiro dos tontitos. Vale. Eu tiro por un Veña. Hobgoblin destes. Eu vou por polo meu amigo o Ballestita, o de Jobarquitos dali. O miserable. Vale. O Eu miserable. tiro o Hobgoblin que matei. Pois se me infectado. podedes tirar el Ara, Tania, Placalabos o que é e un Brock todo? un dado de 100. Bueno, ti tamén, Rogwen. Ti tamén porque entendo que ese ao Cynical Bandit está lo sacudindo para que solte todos os cartos. Non ves a necesidade, pero bueno. Bueno, o que queiras. O que queiras. 53. Ti o que queiras, Porque vou desarmado, podes sabes? dicir, non lle saco nada, non hai problema. E non tires. No, a ver, quero dicir, non está morto. Perfecto. Eu quero a Lonsuar do Esas- Hobgoblin que fai 2 dados de 10. Que vai Eu tamén facer o quero, mesmo. Que é unha puta Lansword. Ah, claro, sí. Me cago Pois na puta, ampútolle, está en me cuestionar. Quitolle os brazos e que... Quitolle os mete- brazos. Elara, tírame un dado de 100 tamén, porfis. Abaixo no Un chat dado de podes 100. dar, si, o último dado á dereita un dado de 100, se lle das un clic e rolear, vai igual. Vale. Brocan, vasme tirar 3 dados de 6. Blacalabos, vasme tirar 4 dados de 6. E Lara, vasme tirar 5 dados de 6. Brocan, 17 de plata, se ouro, o Blacalabos plata e Lara cobre. Ok. Es 12 de ouro. Carallo, o miserable tiña cartos, Miserable. Será. Miserable tiña cartos, carallo. Ben, agora vou vos facer a pregunta, porque Rowan dixo que non quer ao Cynical Bandit sacarlle nada mentre este No, vivo. quito as armas, o sea, desarmo, Sí, simplemente. sí, pero refírme aos cartiños, vale. Todos No, non tiene motivo para... Eu Vale, non lle tío. dixo nada. Vale. Agora ben, O sea, quero decir... quen quer facer a tirada de 100? Que faja Abril, que non tirou. Sí, que Sí. fan agora que non tirou. Vale, Gabriel, vamos a decir que despois de facer o combate, buscando entre as cousas de aí, desatopar algo máis. Tírame un Non dado. podo tocar o grande. Bueno, Que putada, Que putada. Anda, 18, ok? É o que hai. Vale, tírame dos E se dados hubiera de sido seis. eu, Tírame dos dados de 6. ainda peor. Dos Ah, dados non, de Juan, 6. sí. Vale, pois vas a topar 9 xemas de 10 pezas de ouro cada unha. Dos colores que te che fan a máis ilusión. 90 de ouro, chaval. Isto habrá que repartirlo, claro, como carallo apunto, non sei. Moi sinxelo, mira, dalle a Nove túa xemas. ficha, no inventario abaixo de todo, ves que hai un máis para engadir. Sí. Vale, pos o nome e logo seleccionas loot. Se non, creo que tiño aquí un prefabricado. Dame un segundiño tamén, porque se xo fai un pouquinho máis fácil. Dá un momento. Por que non me deixas escribir? Non, non teño un prefabricado de cartos. Que hai letras que non me deixas escribir? Curioso. Terei a súa. Ahora. Xama. Pois... Si, ti fai unha, é dicir, unha que vala de 10 pezas de ouro e agora poñemosche 9, sabes? Vale, perfecto. Vamos un segundiño, tes 9 e vamos a dicir que vale 10 pezas de ouro. Vamos a dicir que cada xema pesa, pois, 0,1 libras. Justo. Vale, pois xa o tes preparado.
tes 10 xemas de cores, cada unha vale 10 euros. Bien, genial. Vale. Ahora ben, tedes os rolos de seda, os barrís de brandy e un camiño por continuar. Que facedes? Ui, que vos fachedes todo. Hai que apresar a San Valet, Sí, hai que agarralo. Ese home ha de responder ata a xustiza. Ante a xustiza. Cobrar a súa recompensa. Moi ben, pois tedes caño moi para atalo, apresado e facer outras nada. Sí, non hai eu aquí, o un bote de primeiro, desnúdenlo. Desnúdenlo. Vale. Dame un segundiño. A ver, desnudar non, pero quitarlle 7 armas ou No, cousas. sí, yo sé que literalmente non lle sacada el error, joder. Ou sí. Ou sí. Amordazalo para que non castee. Ou sí. Vale, antes que nada vou describir un pouco que é esta zona onde estades. Esta gruta, a igual que o pasadizo que conduciu até ela, estaba iluminada grazas ás antorchas que se prenderon. Vale, bien. Podedes ver que hai 5 pequenos rolos de tea apilados contra a parede situada á vosa esquerda, bueno, parte superior, e todo outro xeito. E á vosa dereita, na parte sur, hai 8 barrís, tamén pequenos, dispoñidos en fila. Sabedes que é brandy. Vale. Cando loteades Ámbalet, só podes atopar esas xemas, vamos a decirlo así, unha daga e o seu libro de feitizos. Iso é o que lle atopades, home. Libro de feitizos. Alguén colle o libro de feitizos? Eu. Eso que é o que sabe magia. Vale. Dentro del... Bueno, cando o colles, pódelo ver, vale. Cando pos un marcapáxinas en calquer libro, ves que hai algo que sobresale, vale. Isto é o mesmo efecto. Que colles o libro, ves que é un libro de mago, a veraje mago libro, e hai algo entre medias. Cando o colles, podes ver que é unha pequena nota, unha carta dirixida a esta persoa, donde pretendían expandir a súa operación de contrabando. Está firmada por un símbolo raro. Non te das conta, parece... Vamos a dibuixar aquí, sempre é moi bonito. Así. ¿Velo? Unha G. Sí, podrías decir que sí. Que facedes? O man está inconsciente. Está inconsciente, carallo. Deberíamos curalo e amordazalo ou atarlo. A ele... Como de... Espera, vale. Curalo e Como amordazalo. Ah, non teño hechizos, non podo. Eu Dame podería. brandy deste, eu quero brandy. Eu podería. Teño Collede, ainda un. collede. Pero Se se non, deixa. pero Non facerlle deixa. un medicina, hombre. Tedes Oye. incluso o kit de curación, joder. Sí, por eso, se vou pedir axuda a Lara, vou retirarlle os virotes e vamos ya a vendar as feridas. Eu quero Vale. brandy. E tamén está Bo- pensado, entendo, outro fulano que está aí. Non di nada. E vou no sí, sí. atar. Vou no atar. Axúdame aquí, Lara. Tirei aí uns primeiros auxilios destos. Está pesado. Ei! Perdón. Se me foi a pinta. Estou dicindo si podes botar uns primeiros auxilios A quen? a Sámbale. Ao final de contas que desinterrogalo. Un Sí. medicine, tirei aí unha medicina, axudo cheu. O mellor botarme a mí unha cura tamén estaba ben. Por calquera cousa, non? Vamos Sí. ahora un descanso. Sí, bueno. Pero eu estou a un de vida. Ventaxa. Tira outra vez Tá. por as moscas. Sí. Outra vez. 16. Moi ben, pois efectivamente aplicaslle algo moi básico. Vale, é dicir, o suficiente como para que esta persoa vaya recuperando forzas
E tras unha hora, pois teño o punto de vida suficiente como para que vos poda responder. Para malleira lle pegácheles. Vale, pois vou a maniatar para que non poda facer nada. Ok. Solo cousas vocales. E ainda así, sin o libro, Sí, é verdade. sin o libro ao mellor non pode. Agora sí Se que ama. debería de deixar. Ahora sí. A ver. Canto peso o barril de brandy? Eu non. Non teño capacidade de salvalo. Eu tampouco era seda, mira. Vamos. Eu collín unha de seda. Para facer vendaxes está ben. Non existe. Ya non existe. A Gema luteou todo, mi madre. Ma 20 kilos pesa. Barril Que de vai brandy. pesar? Claro. Canto Sí. podo levar en encombranza este chungo? Eu podo levar un barril. Despois do Pero isto no último nivel. Isto no último nivel, tío. Sí, xa tes desvantaxe nos ataques. 8 Vale, kilos tú de levámoslo seda, despois madre para cando nos vayamos. De momento O sea, queda aquí. non vos saquedes nada. Vale, vamos a decir que o deixachedes aí, pero sí, pesa un collón, Xa collendo dos Podo levar barriles de un brandy, por xa hora. tedes... Mi má, colleches os 4, me lindo. Que tes os 5, pero ti estás enfermo. Non sei que Que gol. Madriña, chaval, pero que ti Ahí estás que non podes... 11 barriles, 12. Pero xa non te podes mover, con esa cantidad de barriles, Os 6. A ver, Esa solo mierda son de estómago 6 que putos barriles que non sei como os levo físicamente. Non Hostia. tío, moi claro. É que vas así como se fores unha mula e a che pau Claudia. con todos eles. Non son moi Porque grandes, estou pero pesan un huevo. ensangrentado. Porque estás con menos da metade da vida. Sempre que estedes con menos da metade da vida, aparece vos esa icona. Para que sepades un pouco. Xa me pode curar. Estás aí desfallecendo. Aprendendo unha fogueira, poñedevos a comer algo de racións. Hostia, que cando comestedes hoxe aparte do almorzo? Non Non comeches. comemos. Me comer este home. Non, por favor! Non! Pois veña, vamos Ese é comer. É un mediano. A ver, tamén non los podemos levar para a zona da cuciña e comer ali tranquilos, sentados na En mesa. mesa. Pois, veña, É o vamos. caldo que Veña, había va. ali, Ya, vamos a agarrar ao sambalet este. Vale. Eu levo ao sambalet. Digamos que neste tempo levamos tamén os cadáveres para lá, para que sirvan como disuasión para calquera dos que intenten librarse. Que vexan aí os cadáveres dos seus compañeros. Ok, é dicir, levádelos todos pa o... Poñámolos tumbados nas súas camas, Ok. como se estuveran dormindo. Veña aquí. A ver, tedes que lembrar tamén que aquí matardes a outros dous. Dous. Sí. Vale, vamos a poñer... Vou O acercar junglo. Aos vivos vamos poñer aquí. Sí. Na Sentados. mesa. Aí sentados á mesa. A mesa. Como se fora o Resident Evil 7. A ver, Despertan e digo... Tal cual. vamos a ver. Vale, estades todos xa aí no centro. Sí. A verlo. Descanso corto. Vale. É como se marca un descanso corto. Aquí. Pois a ficha é arriba... A dereita. Tenedores. Os tenedores. Rest. Eu dei... No. Curareime. 1, Sí, 2, veña. 3, 4, 5. Aquí falta xente, compañeiros. Falta. 6 10 camastros e unha habitación para o Sambalet. Aquí falta xente. Falta Que xente. tirades un rol, un dado. Polo menos faltan Pa curarse. 3 persoas. É que hai que tirar. Xa Eu, che tira no, o ao que darlle a queiras. descansar. Claro. Ti cando irás a descansar, dache unha ventaniña, non? Sí. E aí diche, hai un botón que che di se queres gastar os dados. Ah, E logo autoexperience HD, no? Sí. Sí. Vale, antes non lleguei. dalle o contenido de rol, dalle unha vez ou dúas, as que Ah, queiras. gastou os dous. Vale. Claro, se gastas os dous, non os tes. É dicir, cada descanso longo recuperamos os dados de recuperación. Non me acordo agora como se chama o nome. Vale, perfecto. de vida. Pois, estades todos descansados? Sí. Genial. Pasan unha hora. Sambalet recupérase e os seus súbditos, os 2 diaños que tiñedes aí, están calados, non saben nada porque están nunha opción un pouco precaria, é dicir, como a vos se vos vai un pouco a pinza, estes palvos morren.
Ninguén vai a rolar por eles. Eu tengo que ausentarme uns minutiños. O sea, o rol ahora facedo vos. Entre vos, se hai algo que necesitedes de min, podelo facer ti, Kiki, ou como vesas. Vale. Veño agora uns minutiños, Vale, vedes que Sambalet recobre consciencia. Malditos diaños. Que me fixeches aquí? A miña man doi de carallo, estou moitas vendas. Putos... Oh, cosa... Miña rodilla... Oh. Vechedes que vir aquí... Xentes entrometidas do carallo iba a ser moi grande. Sambalet... Oh, grande, cabróns. Estou comendo. Estás comendo o Que caldo. juego. Sí, como... Miro pelo un pouco. Deixad de comendo. comer a nosa comida, fillos da puta. Malditos. Basta se tiver aquí algún feitiço vocal, iba de vos acordar de min, carallo. Cállese, prisionero. Non vou calar. Mamarracho. Mamarracho. Vou ir ao lado e vou dar un... O sea, pero que... Tires unha bofetada ridícula así para arriba sen facer moito forza. Ah! Que queredes de nós e como sabíades que estábamos aquí? Un dos vosos compañeros traxe ovos. Especialmente Que un compañeiro. compañeiros, aquí non sai nadie, mentireiro. Un tiro de penso que excepción, se queres. Faltan varios dos vosos, Eu non digo nada. E logo non iban a faltar. E agora vou averiguar intencións. Mellor faltan porque quedaron na taberna. Na taberna dos porcos. Vamos a ver. Dios santo, este man é máis peste que a miña prima, hostia. Oh! Pasou! Martín, eres un mentireiro, non che vou facer caso nas túas argucias. Sodes Que traballades para argucias, que Garda. di? Que arguses? Malditos. Non estaba traballando para vos. Cans do Estado, carallo. Credes que aquí ides facer algo? Sodes uns perros. Estou seguro, véxovolo. Véxovolo, non viñedes aquí para os cartos, vides aquí por algunha tarefa do rei, verdad? Eu non, eu veño aquí polos cartos. Putos porcos. Non é o que estás facendo ti tamén. Eu veño polos cartos, pero non por isos. Eu veño polo prestixio e a maxia. E os cartos tamén. Eu só teño magia. Sabes que ben che pago o prestigio e a magia. Cala a boca. Isto é unha temporada, nada máis. A mí non me mandas calar. Seguro, voy a dar unha porque bofetada. mira, déjolle. Acabo de chegar aquí onte. Saco a bolsa de todos os cartos que fixen. Fixen esto hoxe. Eso non é nada. Eso non é nada. É máis do que tes ti. É que ides a comprar alá. O que máis tiño? Iso nada, Cala a comprar. boca, hostia. Cala a boca. Xa veredes. Dade tempo, dade tempo. Me douche 40 anos. Unha inversión a largo plazo. Sí, é donde me ides a meter. Sí. Son ta os zombies que hai ali na... Hostias. Hostias. Entendes que refiro aos non mortos? E aí empeza Sí, sí. a palidecer. Non te Pasa. atreverías. Que A no? ver, solo Só Pues ya necesitamos hablamos. un justificante. No, calma. Un dedo, unha man. O que pasa é que necesitamos un de vos. E casualmente xa fixemos un trato con un... Miro po colega co que xa falamos. Non, Timo. Samuel, como non fixeron trato? Estáche mentindo, estáche mentindo. Seguro que non quere ser... Bueno, entón que ese fixemos o pa dentro, No. O sea, de aquí só necesitamos un de vos que corrobore o que pasou. Vale, volvei, Perdón. Perdonen. Entonces, xa fixemos un trato aquí con este compañeiro a menos que queiras retractalo ahora. Queredes vos moi listos, vos, poñéndonos estas tácticas, pero sabedes o que pasa se eu morro?
Se eu morro, virá outro máis. E non virá o que... un como estes, ou como a min. Virá o que está por arriba do Principado do Mar. E aí teredes moitos problemas. Podedes me botar aos zombies. E quen o vai a mandar? Ai, nadie. Cando non me noten aquí, cando non me noten, xa virán. E entón ides chorar porque Sámbale desde morto. Non teño ningún problema porque este lugar non é meu. Sí. Moi confiados os vexo, Botádemelo aos mortos. Probad. Que morto? Agarra o Rowan. Se queredes intimidar a este man, Eu tiro a hai que súa tirar, intimidación. hostia. Eu tiro. Tirar. Espera, daríame ventaja que Rowan o arrastrara hasta a porta dos... Dos Estades zombies. axudándovos entre vós. Eu conto como axudar, vale? Estades todos contribuindo a intimidalo. De feito, hasta me fai gracia pensar que Lara tamén está contribuindo da súa maneira. Si, de feito, eu iría pa a porta xa primeiro. Eu quero intimidar Todos aí, tamén. todos. Ma co meu paisero, sendo realistas. Bueno, xa está, só falta tirar unha vez. Unha vez, a Tira gente eu. apoiada polos demais. Ben. Uf, 18. uf. Oito, mamá. Madre mía. A intimidación superada, amigos. Superado. Uf, vedes como ides acercando a este diaño á porta e a medida Pero que hai no que intimidar, home, hai que dicir cousas. Xa yo dixen, xa yo estuve dicindo. Estamos dicindo. Ah, Non, non É me que a leven cousa- para lá, non me leven para lá. Non me leven para lá, ainda podo escoitar como se move entrar a porta, carallo. Caraca. Basta. Pero a pregunta é, ti vichelos de cerca? O mellor reconoces algún. Non me leven ali. Non me leven, hostia. Porque ao mellor estaría ben que os viras máis cerca. Non, só os oíras. Que carallo queren? Repítame outra vez. Que Vale, eu a ver, estou espera. recordando Eu sentido. son un hombre de negocios. Volvo a sentarme aí. Eu veño aquí polos cartos. Que me podes ofrecer? Non veches lo brandy, as bolsas, todo o que hai ali, de contrabando. As teas, todo isto é de contrabando. Lévanos aquí un barco que temos aló, Wow. e non é máis. Son cartos. Vendémolos por aquí, distribuímolos a outra isla. Saco a folla co código. Traga. Que significa isto? Ides-me prometer que eu non vou ir á cárcere. Os meus compañeiros dame igual, levade-os e decides que son eles, pero eu non quero ir Sí, á eu... cárcere. A ver, se me faz que me vale a pena, eu deixo-che libre. Eso non é un deception. Aquí É un quero defecto mirar a como un todos. putísimo Pois acaso. aquí a tirar, rapaz. Se ides a engañar este man, a mí engañemo. Hostia, tiño moi fodido este pavo, Tiño moi fodido. Hostias. Creche, efectivamente, podes ver que as palabras melosas que solta ahora Calabos convencen esta persoa. Entón empeza a alargar. O que tedes nese papel é unha secuencia que tedes que seguir para avisar ao barco. Que estaban facendo aquí? Eles dende a mansión subían ao piso de arriba coa mesma lanterna que había desatopado na súa habitación e facían uns xestos curto, longo, para avisar ao barco de alá e que enviaran os cargamentos ou que conectaran un Vale. outro. De feito, vamos decir que eles chegaron aquí hai un tempiño, ao mellor uns cuantos meses, e as súas operacións estaban sendo bastante exitosas. Coméntavos que a mansión era perfecta porque era un sitio totalmente abandonado, habían posto unhas cuantas ilusións para asustar a xente e a xente, pois, xa sabedes como fai, empeza a sacar contos. O que non sei que, un fantasma que non sei cantos. E aqueles que se osaban vir por aquí e se envalentonaban, non volvían, morrían. E o de que hai detrás da porta que saben que é. Pechámola porque ali sí que hai no mortos. Hai esqueletos dourados. Non son vos, Esqueletos ven dourados. buscan pola carne dos vivos. Ansían. Ahora es portugués el tío. É que non me acordo Ahora o acento.
Pero vos sí. Agora sí é portugués. Ahora é portugués. Ansían a carne dos vivos, carallo. Non quero que me Vale, leven vale. para lá. Sambaled non pode morrer dese xeito. Vale, hai algo máis no cova? Non sei, no momento que vimos falar cos esqueletos, fuximos para aquí. E tapamos a porta. Non me retocarían os libros. No, sí que me tocaron os libros, senón non me enseñaban Taco o libro da doncella. Vexo que tes unha colección bastante... bueno, vale, cártolo. Que é un escribeu. Que é un escribeu? Non sei, compriño un mando principado. Que bo libro, carallo. É unha guarrada de manual, non me Cala a jodas. boca, vostede non me dá presa a poesía. Os deuses están o vendo e saben o que fai. Os deuses non axudan a ninguén de ningures. Quere que abra a porta e lle enseñe como non axuda? Calma, Non calma. me trato que me prometeron. Calma. A ver, Crimes de guerra. entonces, vos ahora cando chamaríades ao barco? Estábamos no tempo de espera. Teñen que vir nunha semana, aproximadamente. Ok, Había mercancías ya aquí para distribuir. Xa as sí, sí. viron. Sí. As persoas que faltan? Distribuindo as mercancías. Donde? Pois por calquer lado da ruta que teñan que facer. Nas islas, en Salmars ou por ali. Ok, Temos 2 botes. Un está aquí, o outro está con esas xentes. Cando volven? Ou mañán, pasado ou dentro duns días. Non sei, dependendo dos problemas que teñan a ruta. Hai uns tempos. Non te está enganando. Vale. Ok, no. Pois penso que aquí estamos. É o momento. Me presento. Que sabedes da taberna de Belloes? Es que se quedan mirando os tres con cara de tal. Suficiente. Mais que os rumores non sabemos nada. Cuéntame máis o teu abofeteo. Os rumores que tiñan pasado dali e por ali. A xente que tiña que ir e que iba a ser inspeccionada. Non sabemos moito máis. Desde hai uns días non vemos os compañeiros con boas novas. Pela cala vos digo apenas. Non estou mentindo ni nada, non? Non che dá a sensación de que agora mesmo este facendo. Vale, penso que non ten nada que ver. A taberna estou pona de Belloes, Bueno. Ese momento lo de irnos. Que vamos a facer con esta xente? Deixenos libres, Vámonos. deixenos libres. Vámonos a soltar nun sitio. Eso é como prometimos, moi ben. Leven os meus compañeiros se queren. Non! A nos non! Porco, non o liberen! Tranquilo, soltamos os tres no mesmo sitio. Exactamente. Pareceme correctísimo. Vamos a ir cargando todas as mercancías no carro. Eu preguntolle que sabe da madeira que me comentou a outra. Se sabe algo dela. Madeira tocada por no morto. Pero pode non saber esa xente que vivía aquí ou de onde era a mansión. No. Isto pertencía a un alquimista. Tuvemos que tapiar ali porque nós pensábamos que aí tiña o laboratorio. O que pasa é que apareceron uns no mortos. Se queres madeira, entendo que dixecho que estás buscando madeira tocada por no mortos. Se queres madeira dese tipo, tens que pasar por esa sala. Vale, vamos Misión secundaria, broca. a facer eso.
O de liberar o seto esta shit. Primeiro vamos cargar as cousas no carro. Sí. Ok, As mercancías e toda esta mierda. vale. Entón, ides a Nos cargar. interesaría pasar por esa porta, Sí, pero iso podelo facer despois, De feito, Sí, hai coño. moito sitio abaixo que ainda non bichedes. Primeiro vamos a dicir que collemos todo o loot e o jardamos dentro do carro. Vale, todo o loot que fochedes. Se non ides a explorar o resto da cova. Sí, sí. Máis queda arriba tamén por explorar, que non exploramos apenas. Vale, se ides a explorar, movedos. Vale, logo. Queredes mirar primeiro aquí abaixo a cova? Ok. Acabo, supoño que levará unha desembocadura de A mar. cousa é, estes manos se quedan aquí, non? Están Ou témonos que ataos, levar- maniataos. Ok. Se queredes facer a putadiña, podedes tirar, pero en principio as cordas creo que son máis dun 15. Non vai a pasar nada raro de momento. Depende do tempo que deixedes, fago unha cousa ou outra, pero iso non o sabemos. Vale. Unhas miracións rabe. Xa está encendido todo, non? Todo encendido. A ver, lá. Vale, Queda por eu vou aquí. asumir que ides todos xuntos. Vale, de feito Con vou vos mover. cuidado. Se me... Esperad un momento, como os movo a todos. Ahora hai luz. Movo vos a todos. Mimao. A ver, un de nós pode quedarse a vigilar se quer. Sí, Non me movas, non me movas. Vale, vou mover todos. Aí podedes ver que hai máis mercadorías. E a medida que vos ides acercando, Oixo, mar. Sí, hai un barco. podedes Non me ver a pause o luz. xogo. Vale, dame un segundiño porque vos escribo moito mellor. Mami. Meu Deus. Vale. O pasadizo Vai ser. ensánchase cara ao sur neste punto ata formar unha pequena cova. No centro, sobre unha estela grosa, hai 3 rolos de tea e 5 barris pequenos. A nadar, Isto é a nadar. a parte de atrás. Guar. Agora Vale, mesmo déxate onde estades é na cova mariña e o pasadizo conduce a unha caverna que se abre directamente ao mar. Hai baixa mar neste momento, de xeito que entra pouca auga na cova, pero a 3 pés do chan vese claramente a marca da pleamar. Ben, varado no chan, inclinado na gruta, atópase un pequeno bote, quizáis o suficientemente grande para 8 persoas, con remos, un mástil desmontado e unha vela cuidadosamente enrolada. Na proa hai unha corda suxeita a unha gran rocha, facendo de ancla. Este bote, sabédelo, estaría perfectamente utilizado para transportar os artículos que tiveches, que atopáchedes, bueno, o brandy, o tea, e todas estas cousiñas. Vale. Aquí non hai nada, non? Hai... Isto que o vamos cargar o sea, no... Eu entendería que a menos que me digades o contrario, vale? Isto cargado, non sei. Sí, as cousas cargámoslas no sitio. Vale, perfecto. Non fai falta que... Unha pregunta. Podedelo puñer todo en riba e eu xo apaño despois. Sí. Preguntáchedes algo sobre Youth. Sobre que o? Youth. No. Un dos papeles. Coño, Youth. O un dos reinos do norte. Un semideus. Sí, ves, algén el libro de papel. Eu non. Puxo no aí, Puxo no público. Sí, pero eu non lle Quero preocupei. decir, estabades antes falando deso, é un dos chismes que tiño o paisano este. Ao mellor hai que preguntar. Bueno, pues preguntamos ahora. Preguntadeslle dous mentres cargamos as cousas. Yo me encargo. Vale, pois colledos os últimos barrís, o tear e demais. Meto yo todo a Rowan. Sí. Socorro. Mete. Vale, Rowan, tes ahora mesmo 11 barriles de brandy. Vale. Supoño que ides movendo pouco a pouco. Estes efectos prácticos para logo telos á man. Non che vou contar. Que hai por aí abaixo? Non hai nada. Brocan, podes escuitar o oleaxe. Oh, no, mira como... Mi má, estás bañando, mi má. Estou me bañando, mi madre. En agua salada. Estás bañando, agua salada. Con todo o equipo. Na auga. Me estánse bañando.
Que daño. Pues vamos. Vale, vamos a decir que buscades un camiño adecuado para levar as cousas ao carro, que estaba agochado, e vai pasando o tempo hasta que completades meter todas as mercadorías. Unha vez tedes todo, volvedes aquí, e que facedes? E poñolle así o libro e a página. Sí. Háblenos sobre youth. Ainda faltan estas escaleiras por ir Bueno. tamén. Ai, Dámale necesita moitas veces prepararse para, bueno, o contexto histórico e mundial se queremos aprender feitizos. Eso é o que fixen eu. Non saben o que en IUS. Que viven. Parecen... No. Xentes de aquí. IUS Eu é no. un dos semideuses Non sei daqui. que goberna con puño de ferro a rexión de Ius, do seu propio nome. De feito, moitos dos Tiflins veñen dali. Son os seus descendentes, os seus marcados. Non saben? No. Podolles dicir máis cousas, se queren. Se me deixan a min libre. E sin sospeitas. Sei que me van a deixar con estes 3 melóns, pero non quero que me deixen cos 2 compañeiros coa rodilla rota. E máis, se queren podolles ajudar a entablar comercio con os nosos compañeiros do Principado do Mar. Isto pode ser unha oportunidade para todos, se están interesados nos outros reinos. A ver que sonríe. Imagínate. Imagínate. Non me Me joder. Aquí Keolan e o señor que inverte os Scottis está a morte, non? Non, coño, pero que coño vou a... Pensino en dicir, buah, e se ahora collemos esta ruta e xogamos a 2 bandas? Dedicamos vamos a calmar. contrabandistas. Era o momento, de reilear a campaña completa. Irnos por aí en barco, asaltando pueblos pola costa. E aquí que... Ai, caramba! Vale, vos podedes irlo investigar a parte de arriba. Pensei que estaba sonando a música do Valheim. No. Está xogando Valheim? Que actualización do combate? Eu estaba xogando a Valheim antes de entrar aquí. Duro. Vale, Conan. entón, Vale, tens algún negocio máis con estes desgraciados ou... Eu quero ir No, mirar arriba, o piso de arriba. Ide arriba, eu quedo-me aquí a vigilar. Sin problema, vou para arriba. O con roupa. animo-vos, estou facendo Por un aquí? pouco meterrol, que se ides arriba a investigar que vaiades todos. Porque E senón por vai aquí? ser un coñazo para Martín. Por aquí é onde se vai? Sí, poño vos o teletransporte agora. Ah, A vale. ver, como eu di vou, Brocan, pero é saca- que non me gusta como Kike dio de... No, No, vamos a decir, vale, vamos a decir que están reamordazados, atados, ¿sabes? Inconscientes e Están- tumbados. Dades un ñoclo para que queden inconscientes, se fan falta. Están a Pero dormir non na vos quero camiña. separar, que se o rollo, vale? Porque senón é un pouco... Pois veña. Polo tanto, nada, Lara, mouche pa aquí porque che vai ser moito máis sinxelo. A Vale, Robo chill. tamén. Dadame un segundiño porque os poño noutro mapa. Pero, Brocan, tío, que faz é rompes unha pequena tablilla que impedía que desde arriba se poidera pasar para abaixo. E entón, moveríades vos a seguinte sala. Vamos a ver un momento. Lara, Brocan, Black Halagos e Robo. Vale. Aí vamos. No momento en que abrides a trampilla, podedes ver que había unha pequena runa grabada. Que no que? momento en que interactuades, sí? A niebla de guerra está, por se te interesa, está desto que se ve o contorno. O sea, eu sí. peso... Que vedes? O sea, estou vendo o mapa prácticamente.
Eso mapa Pero isto só víramolo Sabías? antes. Un cacho. Víramos Vale, un cacho. listo. No, comento por si non... No, está ben. É o que vos Que hai pasades aquí? por aquí, Vale. está guai. Sí. Vale, Brocken. Vale, cando abres a digo cho porta- por No, Daniel. está ben, Parte está de ben, adiante. pero ben feito. É ben parte feito, de adiante. realmente. Isto era ao outro lado do xardín, vale. De feito, se me dades un segundiño, vou a describir un pouco máis. Vamos o carro lá abaixo. Sí, correcto. É que entrando, saindo, puñendo o carro, máis ou menos se vos ubicades, non? Podemos Agora mesmo empregar a estades- Silverio para cargar o carro. Como? Podemos empregar o personaxe de Silverio para cargar o carro. No, Silverio non está, que non quero que leve recompensa ninguna. Ni una. Ese home está morto, morreu, atopamos ahora o cadáver aquí. Como carro, non? Vale, pero non fai falta, Non unha está o porta cadáver de situada... Silverio. A ver, deixadme escribir. Despois de esas cajo na puta non vos moades máis. Puto máquina. Railroading aquí. Puta prima que me fixo. Vale, aquí, vale. En riba vosa, tedes na parte norte unha porta que conduce a un pequeno patio de baldosa cuarteada e chea de maleza. Aparte dun montón de refugallos nas esquinas oeste, a estancia está completamente baleira. Dades vos conta da runa fai este tipo de encantamento e cando tocades un pouco escoitades benvidos insensatos, benvidos a vosa morte. A ilusión activas. Vale, Asustei-me. libres de movervos. Libre! Pero chaval, como pode ser que... Non ventana robo. Está Pero non era a voz do man, non? Está pechado esto, eu quería mirar se estaba aí... Mira que Cricon Oh! ou Crocon, ou como se chamaba o personaje de Non Silverio. está, non está. Un cofre solo Kif. para mí. Keith Crocker, Meu chavos. Deus. Aí, Non- eu... Aí. Non morreu. Eu collo ese cofre. Vale, daí. Vale, parade vos un podo. segundo. Non, eu cabrón. móvome. Parade vos un segundo, todo. Non, encerroume nunha habitación. Ah, Vale. A miña claustrofobia. Un segundinho. José, Broca, ti chegas a unha estancia que antano foi unha sala dedicada á escritura e ao estudo. Xunto á como parede, min. baixo as fiestras, sitúase un gran escritorio de madeira medio roto e podre pola humidade. Hai 3 caixóns a cada lado do demandido mobre e un moi grande caixón central. Este último parecería que está pechado, pero cando tiras un pouco descobres as pocións, os viales, curación. Ben, Elara. Pero non os podo coller. Non podes coller. Ai, No. perdón. Isto que é un referente a San Actor, Perdón, which perdón, no longer perdón. exists. Tiño preparado para que non fagades mongoladas. Ahora sí que podes. Non sei que pode, mi má. Eu vou coller unha. Colle unha a ti, que ti gastastes antes. Rowan, non ves por ningures a Kirk. A Croc. Eu creo que era un Morreu. traidor, Creo que Eu era un penso que un traidor. traidor. Vale. Este Elara. escaparía en algún momento. Elara e Brocan. Nin idea. Para mirar o número da sala. Actualmente estades no que parecería unha biblioteca. As súas paredes estaban cheas de estanterías. Agora mesmo, a maioría dos andeis rompéronse e moitos lugares desprendéronse da parede. Hai moitos estantes que aínda están intactos, pero baleiros. Hai unha morea de libros na esquina suroeste. Este de aquí. Vale, se te pos a rebuscar neles, hai moitos que non teñen valor ou interese, están cubertos de teas de araña, excremento de alimañas e mofo inofensivo, non? Este é verdoso negruzco. Pero daste conta de que hai 3 que son interesantes. Para o momento que te vou poñer. Vai, coñer. Aí o te has posto. Toqueteado. A gusto. Libros valiosos. Increíble, Collinos todos, Vale. porque son unha acapaladora. Podes poñelo no chat e aí descubres un pouco na descripción que é o que hai. Quero recordar. Non me saen en loot. No. A ver. Libros valiosos, sí. Vale. Sé que me iban a sair 3. Vale, vedes esos 3 titulares.
As propiedades Dous. máxicas das pedras Ah, preciosas. sí, vale. As propiedades máxicas das ervas e flores. A metafísica das matemáticas. Teresa no das ervas e as flores. Isto donde carallo está? Porque estou no quinto carallo ahora. Subiches polas escaleiras, paisaches polas escaleiras. No cago en Dios. Subiches Pero- polas escaleiras. Abre aquí, amigo, abre aquí. Párense, Dios. ¡Oh! Y mira todo esto. Wow. Vale, Ajá, luzada, que é isto? moi bien. Luzada. No, pausou o tempo, Sí, Mauricio. sí, Paisou. sí, Estamos sí. separados, non sei onde estou. Maldita sea. Dormitorio. Estades nun dormitorio, Rogue One e Blacalabos. Esta habitación Va. non dispón de móviles. Hai lixo por todas partes e as teas de araña cobren as paredes e o teito. Dende a entrada podes ver un escentileo, que como se di en galego ao fulgor este, de luz na chimenea, procedente dun obxecto pequeno moi reflectante. Acerca está a chimenea e buscas entre Sí. esta luzada. Vale. Dalle clic esquerdo. Clic esquerdo. Referencia non sei que, non sei quanto, no longer. Me Sí, cago en la puta nai que me pareu. Agora sí que o tes. Cóllelo. Xa topou. Un momento. Increíble. Blacalabos, creo que é mellor que veses ti isto. Xa topaches. Bola de cristal. A ver, agarro o objeto. Bien. Tira de iniciativa. Iniciativa. O que te foi hasta certo punto gracioso, verdad? Non vou a Hostia. Vale, compañeiros, os que estades abaixo. Meto vos na iniciativa para que vaiades a correr aos ruidos que se causan na parte superior. É a pregunta que teño. No, eles nin se enteraron. Eu lamento, pero hai que xogar. Hai que xogar como lo dixe en el libro. Vamos a ver un momento, putos melóns do caralho. Espera, deixa un momento que teño que cambiar a batería dos cascos. Sí, eu poño aos compañeros para ver se coscan algún puto. Vou regar. Vou regar. Yes. Vale. Un aquí. E outro está en riba. Hostia, me van os bichiños. Xa veis onde están os bichiños. Vos oigo. Ai, En donde estamos? Na parte de abaixo. Na parte de abaixo estades vos. Eu porque estou arriba. Ah. No, non estás arriba. Estás na planta de abaixo, eles están na planta de arriba. Vale, vou tirar a iniciativa por vos os 2 melindros que non tirachedes. Ah, perdón, non tirei porque no, estaba con dos cascos. Non pasa nada, non pasa nada, non pasa nada, non pasa nada. Xa está, tirado. Perfecto. Unha desgraza por a vos os dous, compañeiros. Rogue One. A ti de primeiras caiche, ves que un millar de arañas caen do teito No, que asco. e che morden nos peiños. Sempre nos putos peiños, levo botas. Como van morder nos peiños? A ver, que pasou? A través das botas. Non che dan. Non che dan, non che dan de momento. Non che dan nos peiños. Pero onde estades? Pero que Vale. pasou? Que rico. Cuidado, unha Broca, fábrica de basuras. Tira percepción. Tens que superar un 15 ou non escoitas nada. E vouche Eso está feo, É legal, hai que ser legal. Isso é legal. A Eu culpa non de- quero perder a miña experiencia. Non quero perder a miña Non, experiencia. hai que matalos antes de que engajen. Hai que escoítalo. Arriba na planta superior hai pelexa. Donde? Hai experiencia. Non sabe onde. Non sabe donde. Se arrolla por. Aquí, non me podo facer TP, merda. No, pero por aí podes subir as escaleiras, Vale, pues entonces son 5, non 10. Sí, Vale. 20. E vou outros 20. 1,
5. Vale, sabes que o sonido foi? O sea, non sei se vas ver o choiño, pero sigue este pasillo, por aquí abaixo, por aquí. Vale, esta está, 40 pés. Vale, genial. Porte está. Blacalabos, ahora toca a ti, carallo. Mi madriño que apareceu por aí. Vaiche morder no xeonllo. Veña, todo polos pés. Pero si, eu non me son nada máis. De verdad. Este dache. Si, ó. Mima, sacouche 5 puntos de vida. As arañiñas por a parte de atrás. Fixeronche mucho morder o cuiño. Vale, el Ara, tócache. Pero non me tocaba a min. No, Como non? no. Que no. A ver, poñemos aí para que vos enteredes un pouco de iniciativa. Aí está. Vale, tens unhas escaleras que suben para arriba. Coitaches o ruido. Parece que está na planta de arriba. Vale, Voume mover todo, porque non sei o que está pasando. claro. Gasta un movimento. Che. Con 40 cheganche ben, Melona. Discúlpeme. Non pasa nada. Lévache ao sitio. Aí é o punto. Vale. Rowan. Hai aquí dous enxambres de arañiñas que van vos a morder se non acabades con elas. Eu vou hostiar o primeiro que teño diante, tío. Arre, hostia, chaval. Tranquilo, home. Tranquilo. Fuera, insecto infeliz. Insectos. Son moitos. Moitas e pequeniñas. Vai. Que asco. Moi ben. Ves que o golpe impacta, porque son moitas, non faz moito dano porque, insisto, son moitas, é un enxambre. Vale, algo máis? Joder. Nada, vou seguir aquí. Moi ben, Blacalabos. Arañas, arañas. Arañas, quítamelas. Como decía o outro, non? Cal ya tocou? A este. Quítamelas. Hostia. Desvantaxe porque tes a 5 pés ao outro bicho. Malísimo. Terrible. Fallaches, amigo. Que decides facer agora? Nada máis. E decir a este man. Bonus action bebo unha pócema. Bebe aí. One data. Pero non haber curado o Madriña. bicho. Pero, Curei o botaste bicho. a Rowan ou botaste a ti? No, bortillo o bicho. O gratillo o bicho. Meu Deus, Xesús. Cúrome. Vale, perfecto. Rowan. Vou escapar. Para avisar aos outros. Avisar o que? Vamos a salir. Vale, pues salimos. Vou eu primeiro. Ataque de De oportunidade. momento, ¿no? ataque, Espera, ataque, espera, fuxir. Sí. Non te moves que non te pago ataque de oportunidade. Espera un momento. A ver. Blacalabos. Que é o momento. Espera un momento. Ese. Protección, ¡Mima! mima. ¡Protección! Pues teño que tirar outra vez, si non vou aplicar ese dano. Vale, vou tirar outra vez. Vou facer un dado de 20 a seco. Porque si vai ser mellor. Creo que yo apliquei ao de abaixo, non sei por qué. Non o sei, pero... Tío marcado. Vale, Doume. Docho igual, sí, correcto. Pois recibes o dano igual, monstro. A protección non foi suficiente. O teu protegido recibiu dano igual. Pero que sai daqui, coño. Sí, Pues pode. mira, vou. Non che Ah, aplicou pero iso. dano. Aplicoucho. Mm. Vai, hostia, che pegaron as arañas do carallo. Algo máis, Blacalabos? Podo facer así. Sí, Están claro. arriba. Están arriba. Mima, mima. Vale. Tócalle o outro enxambre que ahora vai así a morder ao noso compañeiro, ao fiel Rowan. Mima, Rowan, vai che morder outra vez. Notas como che empezan a Joder. subir polo corpiño. Pero ainda así non che fan nada. Debe de ser cousa do escudo, carallo. Vale. Brocan, momento. O sonido ven por aquí. Mima, desde onde carallo veñen, Dios mío. 20.
moi longe. Ainda lle queda outro turno para chegar aí. Sí. Moi ben. Toca yo en xambre. Xambre número 2. Morderlle os osiños ao noso compañeiro outra vez. Non hai collóns, A túa armadura e escudo protéxeche. De momento ainda non se che meteron nas calzas. Pero cando se che mechen nas calzas, carallo, como vas a cagar. E Lara, Díganme. é o teu momento. Sube. Pregúntolle, xa que está aquí este señor, pregúntolle que carallo pasa arriba. Como? Pelexa. É que Martín está aquí diante de mí. Si, coño, cruza. Pero pregúntoche que pasa. Están comendo vivo a Rowan. Pois subo. Móvete, móvete. Ah. Vale. Ah. Notas que é por aquí onde está o sonido. Vale, vale. Home, si, eu dixenlle arriba a dereita, o Sans. Sí, sí. Aí velos. Vale. Aí os ves. Ves a Rowan que está sendo mordido, ou polo menos intentan os bichiños. Nada máis. Creo que... Pedir auxilio. Pulo fatuc. Nada máis, lo. Podo facer un cantrip. E o que pasa é que non sei se isto serve a mí. Bueno, pois eso. Que cojo. A 5 pés de ti. Calquera criatura que... No, pode é que ver- estaba lendo, pero lancino sin querer, pero sí. non pasa nada, pois cancelo o non hai problema. E sí. Vale. Nada, pois, como ben comentábamos, pasa o turno. Sí, sí. Rowan, ni mates, hai os bichiños por todos lados, pero polo menos está a túa compañeira aí á porta. Morre, basura. DJ. Ao meu mellor... Deus. Ah, pois sí, dalle. Moi boa. Perfecto. Outros 3 menos de dano, porque como son enxambre, resisten. Bueno, pois eu de momento vou a... É ataque de oportunidade, amigo. Volvete para Xa o atrás. sei. Vaite para atrás. Mira o que opino do teu ataque de oportunidade. Ah! Vale, e agora que máis? Sigo me movendo. Ajá. Se te vas, ataque de oportunidade outra vez. Oportunidade outra vez. O Martín botou a correr, pero Como un daqui a porco, pueblo. Como un porco. Literalmente vais en as escaleiras, non é tan lexos. Eu non Espera. movo 20, eu movo Unha pregunta, 30. podo pechar a porta? Sí, podes irte e pechar a porta. Pecho a porta. Vale, ataque de oportunidade antes que nada. te No. vale. No, quedou dentro. No. No, non. No. A momia. Ah, Callou. impresionante, non hai huevos a pegar deste home. Perfecto. Pois ademais, podémoslo deixar xustamente aquí. Queda un minuto aínda, Queda un minuto. Sí, é verdad. Pero Xa pecha no. a porta con que fin? Non pelexar cos bichos, reunirvos todos para pegarvos. Sí. Por lo menos que non me coman a mí solo. Vamos. Vamos a matar os bichos só, non tardamos nada. Veña. Movimento. Que máis? O siguiente teñen que vir o resto. Van a salir pola porta, se deixo pechado. É un Poden enxame, pasar sí por que aí. pode. A puta porta. Sí, sí que pode. Si volvo a abrir a porta, pero se non estades aquí, non sei onde estades. Pero vou ir eu para arriba. Eu estou na... A ver, pasa eu estou turno, aquí. se non vas facer nada máis. Moveste algo máis? Ai. Abro a porta, vou para dentro. Acalamos, toqueche. Non me podo... Bueno. Sí. Dale todos aí a piñar, me vai extremar. O que non lle podo disparar? Pues non o ves? Como non o vexo, se o estou vendo? Está ben. Miña pantalla. Sí, joder. Se cerra a porta, non. No, no. Se eu desde aquí, da túa, non o vexo. Rogue One non che ve, en principio. Man, desde aquí así... Tampouco. Métete por Man, non podo literalmente mirar para si e facerlle un bolazo. ponte me jodas, onde está Tania. Ponte onde está Tania. Vale, dalle ahora.
Asoma la cabeciña, lanzas un bolazo. ¿Qué querías hacer? Sí, o Lo sea... estás haciendo, joder. Muy bien, dale ahí, hostia. Acaba con los putos bichos, coño. Mira, outro ¡Arre, dado de hostia! 8. Basta, Outro basta, dado de basta, 8. basta. Pero esto Que viñamos a xogar. Métese 20 puntos de daño así de jajas. Sí. Arre, Sale, hostia, sale, un sale. enxambre morreu. Vedes Sacou aí como dous vai oito. carabas empeza pra, pra, pra. E vou para atrás. Fuá! Vale. Toca yo último... Bueno, toca ya Brock. Que ainda está vindo por Ele aí. está morto. Está bro. O que está... abaixo. Aquí estou! Onde foi este desgraciado? Brocan, escoitas aí pelexa. Donde? Aí, aquí Dentro da está el Ara. El Ara ves que está Non mirando por chegas. dentro da sala. E Olvídate, Bracalabos non tamén. chegas. Non vou chegar, que é o peor. 5, 10, 15. Non chego, pois quedame aquí. Ahora saí fixe unha pasadiña. Non chegaba, Vale, perfecto. Pois, tócame a mí. xa non teño sitio. Tiña que quedar en cima dun seguir deles. mordendo o cu ao noso compañeiro. E non lle dan, me cago na puta nai que pariu, carallo. Que duro, Se mira como el daño Fala que- ben, fala Que ben. duro, que duro, Dalle, Lara. Estos bichos non lle fan nada do vosso compañeiro Rowan. Mi madre, duro como un corno. Non podo pasar. Sí. Ahora sí. Voulle dar camiña a maza. Pégalle aí ao bicho. Pero non a Rowan. Xa. No. Ítemo, aí. Dalle rogo, dalle rogo. A Rowan. Mima! Mi má, pegoulle. Pegouse esa la misma, o bicho. Maravilloso. Oye, desfacer o dano que te fixeches. O bicho é resistente, é dicir, estades pegando con físico con enjambre. Non facedes moito. Deberías usarlle cantrips. Correcto. Algo máis, Lara? Ou o turno de Rowan? Creo que xa está, non? Rowan, teu momento. Olha, son infeliz. Daslle. De novo, non é moito dano, pero é o suficiente como para que... Bueno, é momento de que eu saia pola... No. Blacalabos! Bolazo. Daslle. Saque outro 8. Deberíamos haber... Outro 8! Bueno. Martín, literalmente antes cando nos facía falta o daño e fixechelo agora co puto enxambre Sí. de mierda, Matastes ti solo os dous. Ben, compañeiros, vou repartir a experiencia porque isto Let's go. xa o gañachedes. E José Man, que solo querías conseguir leito. experiencia, é impresionante, que cabrón. Non, que non lle pegou a ningún. Joal, pero estaba dentro do combate. Deberíamos haber traído a San Ballet para pegarnos con esto. Asignímolo automáticamente, confirmado Ah. que tedes 50 máis. Si, estades en 481 do nivel 2, verdad? Oh, 81. joder. Moi bien. Mais